Teñen os portavoces a declaración institucional, sí? Vou ler unha declaración institucional da Deputación para expresar o seu profundo e sentido pésame á familia da víctima no accidente A8, o seu apoio ás persoas feridas e reclamar tamén as medidas para que o Ministerio de Fomento garantan a seguridade vial do tramo entre Abadín e Mondoñedo. A Deputación Provincial quere expresar o seu máis profundo e sentido pésame á familia de Natalia López Arias, víctima do accidente acontecido pasado sábado 26 de xullo na autovía A8. Ademais, a Deputación de Lugo quere expresar a súa consternación ante o accidente manifestado, un total apoio e solidaridade aos numerosos feridos que continúan recuperándose. O accidente do pasado venres, onde se produciu unha colisión que afectou a máis de 50 vehículos implicados nun choque en cadea debido á densa néboa, pon de manifiesto a necesidade de dotar de melloras técnicas a autovía A8, en especial o treito que discurre entre os concellos de Abadín e Mondoñedo. A recorrencia da néboa e o vento nese tramo entre Abadín e Mondoñedo converten a escasa visibilidade do vial en habitual, provocando unha situación de excepcionalidade nun elemento común da conducción pola autovía do Cantábrico ao seu paso pola provincia de Lugo. Os numerosos sinistros provocados por esta situación requerirá dun estudio e tratamento especial por parte do Ministerio de Fomento. Por todo isto, e ante a crecente sinistrabilidade do treito entre Abadín e Mondoñedo, da autovía 8, provocados pola falta de visibilidade e as condicións climáticas, declaramos o noso máis sentido pésame e solidaridade aos familiares e amigos de Natalia López Arias e o noso apoio aos feridos do accidente do pasado sábado, desexándoles unha rápida recuperación. A trascendental necesidade de que o Ministerio de Fomento tome as medidas técnicas precisas para garantir a seguridade vial da autovía do Cantábrico no treito que discorre entre os concellos de Abadín e Mondoñedo, así como a mellora da sinalización e dos sistemas de información que advirten das condicións climatolóxicas adversas, de igual forma que se fai nos portos de montaña, pero que aquí ya se carece dos mesmos. Lugo, a 28 de xullo do 2014. Por tanto, queda marcada esta declaración institucional no día de hoxe, no Pleno, e pasamos ao seguinte punto do orden do día. O primeiro. A aprobación se procede da ata da sesión ordinaria celebrada o día 24 de xuño de 2014. Moi ben. A aprobación da acta non hai inconveniente por parte de ninguén. Moi ben. Comisión de Goberno Interior e Asuntos Xerais. Asunto número 2. A aprobación se procede da cesión de viales e zonas verdes ao Concello de Lugo. Hai algunha cuestión sobre esta ou refrendase o sentido da comisión? Refrendase o sentido da comisión? A unanimidade? Pois aprobado por unanimidade. Punto terceiro. Asunto número 3. A aprobación se procede de cesión gratuita de uso de inmoble patrimonial desta excelentísima Diputación Provincial. Sí, bueno, como saben, esta é unha cuestión de cesión gratuita do uso de inmoble provincial. O 6 de maio de 2014, a Asociación Raiolas Lugo solicita a cesión gratuita de uso dun inmoble do patrimonio provincial. A Asociación Raiolas Lugo é unha asociación sen ánimo de lucro que desenvolve as súas actividades no ámbito territorial da provincia de Lugo, no traballo con persoas con autismo, deseñando os seus servicios para que proporcionen a estas persoas con trastornos de espectro autista un nivel de calidade de vida equiparable aos dos demais cidadáns. As actuacións necesarias a tal fin concluyen na consecución de un servicio do centro de día específico para combinar a formación ocupacional co desenvolvemento social que permita ás persoas adultas con autismo incorporarse á vida social e comunitaria. Foi declarada de utilidade pública no Diario Oficial de Galicia do 27 de maio do 2011. Hai que recordar que a provincia de Lugo é a única galega onde non existe un centro de tales características, nin público nin privado, e das poucas españolas que carecen aínda deste servicio desde o noso punto de vista imprescindible. Esta Deputación Provincial é propietaria do inmueble que coñecen vostedes que se denominaba como Guardería Infantil, situada no campus universitario de Lugo, que cumpre cos requisitos que a Asociación Raiolas Lugo require para atender as demandas a súa finalidade de utilidade pública. A cesión será gratuita e de uso do inmueble dos locais, instalacións e ou equipamentos que se atopan en dita instalación. Autorízase a realizar todas as obras necesarias para a adaptación aos fins da asociación, tanto de ampliación como de modificación, coa conformidade previa da Diputación de Lugo, que será íntegramente de conta do cesionario. Estipúlase un plazo de duración da cesión de 20 anos, 15 anos máis 5 de prórroga. Por tanto, sobre esta proposta tamén hai acordo na comisión, por tanto, apróbase tamén por unanimidade. Seguinte punto de orden do día.
Asunto número 4, solicitud en relación coa incorporación da Deputación de Lugo ao Eixo Atlántico. Algunha cuestión sobre este punto? Tamén por unanimidade. Apróbase. Asunto número 5, proposta sobre non celebración do pleno ordinario do mes de agosto. Sobre esta cuestión, hai tamén unanimidade ou non? O Grupo Popular vai se abster. Moi ben, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor desa proposta, 13 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións do Grupo Popular. Siguiente punto de orden do día. A palabra polo Grupo de Goberno, don Mario Outeiro. Moitas grazas, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas. Nas últimas semanas, máis dun milleiro de persoas foron asesinadas en Gaza polo exército israelita como consecuencia das ansias imperialistas do Estado de Israel, das cales a maioría son civís indefensos e case un 20% crianzas inocentes. Non son os únicos números dun conflito bélico que está a ocorrer fronte á impasibilidade de todo o movimento internacional. Detrás tamén hai milleiros de feridos e feridas, case 3.000 vivendas destruídas, máis de 100 escolas e medio cento de centros médicos danados, máis de 150.000 desprazados, números a sumar a outros números de anteriores operacións ou intervencións israelitas, porque a operación denominada Bordo Protector non deixa de ser a terceira en 5 anos. Podemos denominar estes feitos con total contundencia como crimes de guerra, como aseveraba a propia comisionada da ONU de Dereitos Humanos, Navi Pillay, aínda que sexa dun xeito cínico. Porque a estrategia de aniquilación do pobo palestino non se limita á masacre dos últimos días, senón que a política xenocida practicada polo Estado de Israel a base de detencións masivas, batidas policiais, asasinatos, destrucción de casas, como antes comentaba, infraestructuras vitais para o pobo palestino, pode cualificarse como un crime de lesa humanidade. Centos e centos de cidadáns e cidadás galegos e galegas e de outros lugares do Estado solidarios co pobo palestino manifestaron nestes días a súa raiva e a súa dor. O propio Parlamento galego aprobou no pasado mes de maio unha resolución unánime a prol do cumprimento das resolucións das Nacións Unidas para por fin ao sometemento do pobo palestino e recoñecer os seus dereitos colectivos. Este acordo parlamentar de todas as forzas políticas galegas propuña camiñar cara á resolución dun conflito desigual onde un Estado poderoso esmaga un pobo, asasina mulleres e crianzas e planifica a eliminación total de quen só pretende vivir dignamente na súa terra. Compre manifestar públicamente a necesidade de que cesen de inmediato as hostilidades e ataques contra o pobo palestino, porque o respecto á dignidade humana non é compatível co escenario de asasinatos, de destrucción, de xenocidio calculado que o Estado de Israel está a exercer de maneira sanguinaria e compre entón que a comunidade internacional defenda os dereitos do pobo de Palestina e exixa do Estado de Israel o cumprimento da legalidade internacional, concretado nas múltiples resolucións que o Consello de Seguranza da ONU que este país incumpre impunemente. Como galegas e galegos non podemos permanecer indiferentes e por iso que denunciamos o silencio cómplice que consinte esta agresión militar contra o pobo de Palestina do goberno español e da Unión Europea, porque esta é a hora de expresar a máis enérxica condena perante a operación de limpeza étnica que o Estado de Israel está a perpetrar contra o pobo palestino na franxa de Gaza, con prácticas terroristas contra a poboación civil desarmada que se teñen traducido, como dixemos ao comezo, na morte de moitas crianzas. Mais este conflito pódese ilustrar a perfección co seguinte relato, un relato dun xornalista correspondente dun xornal español que o viviu en directo. Os canóns dun navío de guerra israelita teñen no albo a un grupo de nenos palestinianos que xogan na praia. Disparan, fallan, axustan a vira telescópica. Desta volta impactan nas crianzas, 4 mortos. Aterrador, pero realidade. Unha matanza fría, unha matanza deliberada, como a que roubou a vida do noso compatriota Xosé Couso noutro teatro bélico no Irak,
Daquela os canóns eran os estadounidenses, por certo, un gran colaborador de Israel neste e noutros conflitos bélicos. Curiosamente, que eu saiba, o único país do mundo gobernado nestes intres por un premio Nobel da Paz. Por todos estes motivos que acabo de comentar, o equipo de goberno da Deputación de Lugo presenta a seguinte proposta ao Pleno para condenar o ataque criminal perpetrado polo Estado de Israel contra a faixa de Gaza, reclamar que cesen de inmediato os ataques e bombardeos israelís contra o pobo palestino, solicitar a finalización do bloqueo contra a faixa de Gaza, así como o derrubamento do muro do apartheid, apoiar o boicot diplomático, comercial, académico e cultural ao Estado de Israel mentres non cumpra a legalidade internacional e non respecte os dereitos do pobo palestino, solicitar ao goberno español que abandone a súa actitude pasiva diante deste conflito e exixa ao Estado de Israel o cumprimento do dereito internacional e das resolucións que, como comentaba na exposición de motivos, que aprobaron as Nacións Unidas dende 1948, e apoiar tamén os actos que se convoquen para expresar a repulsa social ao ataque criminal de Israel. Concentracións que, como hoxe, mesmamente, ás 8 da tarde tamén se van a celebrar en Lugo na Praza Maior. Así como dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta e ao presidente do Goberno español para que obren en consecuencia. Nesta primeira intervención, máis nada, moitas grazas. Ben, moitas gracias. Por parte do Partido Popular, doña Elena Candia, 6 minutos máximo. Sen dúbida, para o grupo que represento, este asunto era máis propio dunha declaración institucional como se fixeron en outras institucións que non dun debate político, tendo en conta as competencias da institución na que nos atopamos. Pero non foi posible, dito isto, o Partido Popular quere expresar alto e claro que condena a injustificada perda de vidas humanas que se está producindo no conflicto de Gaza, reclama que se poña fin a calquer acto de violencia e insta aos organismos internacionais competentes a que busquen unha solución de fondo para que estas agresións non se repitan nun futuro. Tanto Israel como Hamás deben poñer fin a un sufrimento da poboación e deter os seus ataques, que tamén, sen dúbida, permitirían un acceso humanitario seguro para unha urxente asistencia. Creo, precisamente, que polo respeto que merecen todas as vidas humanas, non debemos facer disto un debate político. Neste primer turno, expresar con claridade a nosa condena e lamentar que esta institución, lonxe de asumir as súas competencias, busque de xeito constante asuntos de actualidade para intentar esconder a súa falta de compromiso e de traballo cos lucenses. Unha vez máis, vemos o oportunismo, a veces cheganse a pactos, como poidemos comprobar afortunadamente no punto anterior da declaración institucional. Non hai que esquecer que hasta fai poucas horas había unha moción tamén para debate, pero despois os grupos que representan o equipo de goberno in extremis 3 minutos antes chegan a acordo, pero en outro tipo de asuntos que sí que me parece que requeriría, sen dúbida, un chamamento unánime como fixeron en outras institucións, aquí non foi posible. O Partido Popular condena esta injustificada perda de vidas humanas, dicio alto e claro, dirai na Deputación de Lugo, en todos os organismos en onde teña voz e voto. Moi ben. Vai facer uso do segundo turno ou non? Nada, se vai ser aprobada por unanimidade, podemos non usar o segundo turno de intervención, se non, utilizamos. Bueno, pois entonces utilizámoslo. Vostede fala de utilizar a declaración institucional como fórmula ante este conflito. A verdade é que sí, que podría ser. De feito, intentouse utilizar no Parlamento galego, pero o Partido Popular opúxose. Por lo tanto, non se puido levar unha declaración institucional ao Parlamento porque o Partido Popular dixo que non. Non sei cales son os motivos que ali non e agora aquí pide esa declaración institucional. Por outra banda, tamén fala vostede con a certa equidistancia entre o conflito. Parece que os dous son igual
de culpables, pero, bueno, eu non diría tanto. Historiadores israelitas como Benny Morris falan sen tapuxos e con claridade dunha especie de limpeza feita polos xudeos en zonas árabes, ou o máis rotundo, como outro historiador, Ilan Papé, definiuno como unha limpeza étnica de palestinos para fundar e manter un Estado xudeu, non? E hai que deixalo claro, sobre todo ante os relatos generalizados dos medios de comunicación de masas que tratan o tema con equidistancia, como acabo de comentar, que tamén se podía traducir nas súas palabras nesa breve primeira intervención, non? Cando, como di o arabista Santiago Albarrico, pois nunha liorta de bar é difícil saber quen empezou, mais nunha relación colonial non. Israel é culpable, responsable, clarifica, e é o dende 1948. Eses medios de comunicación son os mesmos que fomentan tamén a trave da propaganda israelí para xustificar a invasión como unha guerra contra o terrorismo, non? Jamás é a desculpa, como foi antes Arafat, mas así como en Euskal Herria, segundo a aplicación do progre Garzón, todos eran ETA, hoxe en Gaza, e a tenor dos acontecementos, todos son Hamás. 1,8 millóns de militantes de Hamás. Non? A este paso, Hamás vai acabar tendo máis militantes que o Partido Comunista da China. Nun momento en que todo se transmite por televisión ou por redes sociais en directo e cada segundo a guerra é, en este contexto xoga Israel, unha especie de shopping center de tecnoloxías de seguranza nacional na que o Estado agresor demostra a eficacia dos seus produtos testándoos no campo. Por utilizar a imaxe de Naomi Klein, xornalista recoñecida internacionalmente, sobre todo após o seu traballo a doutrina do choque. Non? E cando as probas de campo finalizaren, nun par de días ou de semanas, é como en calquera outro laboratorio, os prazos dependen do tipo de cultivo, os agresores darán mostra da súa sensibilidade e abandonarán o campo. E os gobernos que agora alardean da súa solidaridade co povo palestino, mais afianzan relacións estatais con Israel, contribuirán con axuda humanitaria, solidaridade baseada en discursos vacuos con Palestina, mentres as relacións económicas se sustentan en cuantiosas aportacións para Israel. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo. Van a sobrar. A parte de facerlle entrega da declaración institucional do Parlamento, que creo que é bon que teña unha copia dada a súa desinformación, reproducir as palabras que dixe no primer turno e que cunha condena alta e clara a injustificada perda de vidas humanas. E, por suposto, encomendar o asunto aos organismos competentes. Entendemos que isto debe ser resolto por unha conferencia internacional e tanto Israel como Hamás deben poñer fin a un sufrimento da poboación, deter os ataques e permitir un acceso humanitario digno. A partir de aí, o Partido Popular dice o alto e claro, non vamos a entrar en debate político e condeamos este ataque e este sufrimento de vidas humanas. O turno, un minuto. Alédome, por lo tanto, do cambio de opinión para apoiar esa declaración institucional, porque nun primeiro momento vostedes negáronse. Insisto en que deben abandonar esa equidistancia que vostede promulga entre uns e outros, e para rematar, gustaríame deixar no ar unhas reflexións escritas polo merecido, neste caso merecido Premio Nobel da Paz, Nelson Mandela, non como Obama, como dixen antes, ou a silenciosa Unión Europea, que aseguraba que a nosa liberdade non será completa mentres non sexa libre o pobo palestiniano. A do pobo galego tampouco. Moitas grazas. Unha vez rematado o debate, procedemos á votación. Votos a favor desta proposta do Goberno provincial. 13 votos a favor. Votos en contra. Non hai votos en contra. Abstencións. 12 abstencións. Por tanto, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 7. Moción do Grupo Provincial do PSDG instando ao Ministerio de Fomento a continuar a construción da autovía A56 que une Ourense e Lugo. En nome do Grupo Provincial Socialista, Pilar García Portos, 6 minutos máximo. Moi ben, moitas gracias e bons días. Hoxe traemos esta proposta para continuar a construción da autovía A56 que une Ourense e Lugo, dado o estado de completa parálisis no que se atopan as obras en dita infraestructura.
Hai que ter en conta, ademais, que estaba incluída no Plan de Infraestructuras de anteriores gobernos pola súa trascendencia estratégica, que era vital para a articulación do interior de Galicia, do mesmo xeito que o foi a AP9 coas provincias costeiras noutro momento. Como digo, está hoxe nun estado de suspensión total, feito que se ve agravado porque o compromiso previsto para a súa finalización era o entorno do ano 2008. Para nós, é necesario insistir na súa necesidade, na necesidade de continuar coa construción desta autovía, porque esta vía de alta capacidade conecta Ourense con Lugo e, sobre todo, une estas dúas provincias galegas co norte de Portugal e cos mercados de Asturias, Cantabria, País Vasco, Navarra, en definitiva, co mercado europeo a través da súa conexión coa A8, coa autovía transcantábrica. Hai que pensar que con esta nova infraestructura o noroeste peninsular estaría chamado a desempeñar un papel estratégico dentro do transporte de mercadorías e a súa posta en funcionamento resultaría esencial para todas as empresas do sur de Galicia, en xeral para o sistema productivo e para a economía das provincias de Lugo e de Ourense, porque aforraría custos nos tráficos comerciais e, ademais, acortaría distancias co norte de España e de Europa, xa que actualmente estáse utilizando a vía Benavente-León-Burgos para os transportes e para as comunicacións que antes citei, que afasta e encarece tamén considerablemente o gran mercado do norte de España para as empresas que están situadas no sur de Galicia, no sur da nosa provincia e na provincia de Ourense. Ademais de contribuir a mellorar a economía, permitiría tamén poñerlle fin á sangría demográfica do noso interior galego e fixar a poboación no medio rural, que é algo esencial para o mantemento económico e social dunha das zonas máis deprimidas da comunidade autónoma, que comprende, como ben saben, o eixe norte da provincia de Ourense e a parte sur da provincia de Lugo, ambas as zonas azoutadas por un importante despoboamento. Conectaría parques empresariais, polígonos industriais, cunha vía de gran capacidade, coa importancia que isto leva consigo para municipios limítrofes como son os de Coles, Vilamarín, Cea, Chantada, Taboada e outros que se atopan nesa zona. A falta dunha vía destas características únese tamén á ausencia do servicio de ferrocarril nesa mencionada zona da Comunidade Autónoma Galega. Polo tanto, o desenvolvemento da A52 poderíase considerar de xusticia social, ademais de compensación territorial, e reduciría en gran medida as diferencias existentes entre a Galicia Atlántica e a Galicia interior. Por todo isto que lles acabo de expoñer e ante a necesidade de dotar o interior de Galicia de vías que vertebren o territorio para facilitar o desenvolvemento das potencialidades económicas das provincias tanto de Lugo como de Ourense, propoñemos ao Pleno desta Deputación que se aprobe o seguinte acordo, que consiste en instar o Goberno central a que dote de financiamento nos presupostos xerais do Estado para o próximo ano, para o 2015, a autovía A56 que une con Ourense con Lugo. Exixirlle tamén ao presidente Núñez Feijóo que inicie as xestións pertinentes para impulsar esta autovía por ser unha vía vertebral no interior de Galicia e que manifeste claramente a necesidade desta. E, por último, instar o Ministerio de Fomento a que continúe a construción do tramo San Martiño a Barrela, cuyo contrato de obras xa en fase de execución foi rescindido no mes de xullo do 2010. Nada máis na primeira intervención. Gracias. Ben, por parte do BNG, 6 minutos máximo. Moitas grazas, presidente. Antes de nada, amosar o meu total apoio a esta moción presentada polo Partido Socialista e, por tanto, anunciar o voto favorable do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego en relación coa materialización da tan demandada autovía Lugo-Ourense, xa que é precisa, sen dúbida, unha vía de comunicación áxil e segura entre as dúas provincias máis afectadas polo despoboamento e o envellecemento. Unha articulación da Galiza non atlántica que leva xa moitas décadas de retraso, sobre todo co eixo atlántico, e que nos comunicaría perfectamente, como vostedes apuntaban na exposición de motivos, tanto co norte de Portugal como co norte da península con Europa, creando un eixe estratégico a nivel de infraestructuras para comercio e a economía dunha zona deprimida a nivel industrial como son as provincias de Lugo e Ourense.
A maiores é unha vía de altas prestacións que sustituiría unha nacional cun trazado sinuoso e perigoso que fai que para sortear os 95 km que separan as cidades de Lugo e Ourense sexa preciso investir case unha hora e media, non, por unha estrada con varios puntos negros, como os kilómetros 23 e 24 despois de pasar Guntín ou o 59 pertencente a Chantada, coa importancia que sempre ten a seguranza vial, tal e como se demostrou esta fin de semana en Mondoñedo. A maiores, e tamén se menciona na exposición de motivos, contamos cunha moi mala conexión ferroviaria entre Lugo e Ourense, cunha saída, unha única saída diaria de Lugo cara a cidade das Burgas ás 11 e regreso de Ourense ás 5:30, con máis dunha hora e media de duración e paradas en Monforte e Sarre. É un ferrocarril galego que conta tamén con moitas deficiencias, como comentará posteriormente o señor Veiga no debate da seguinte moción do Pleno. Porque os veciños da faixa interior galega non merecen, dende logo, o retraso nesta vital infraestructura, así como o desprezo do Ministerio de Fomento. O Grupo Provincial do BNG anuncia, como dixen antes, o voto favorable á moción en cuestión. Moitas grazas. Gracias. E por parte do Partido Popular? Moi ben, señor Pensado, 6 minutos. Sí, señor presidente, espero non esgotalos. Señoría, vaya por diante de que nos vamos a apoiar sin ningún tipo de fisuras esta iniciativa, porque, en realidade, non somos partidarios de que é unha iniciativa necesaria e, por que non decirlo, incluso obrigada, non? Cando estamos nunha rexión na cal recibe aproximadamente 10 millóns de visitantes ao ano, cando está vertebrada interiormente, pero non conexionada con Portugal ou con Francia ou cos países límites europeos, do norte de España, cando parques empresariales que están aí e que son silentes porque a súa comunicación é moi difícil neste momento, é necesario tomar unha serie de decisións. E eu creo que non se debe reparar en ningún tipo de acción, ben sea por terra, por mar ou por aire. Obviamente, por mar, nesta zona que estamos falando, é imposible. E incluso, falando de ríos, o Búbal, o Ulla, non son navegables, ni siquiera o Asma tampouco. Por lo tanto, só nos queda terra, non? Ante esta situación, nos entendemos, señorías, admitindo, como non podía ser menos, esta exposición de motivos, en donde esa zona sur de Lugo, que casi representa o 60% de toda esta situación, e esa zona norte de Ourense, algunha decisión hai que tomar e canto antes mellor. É certo a despoboación por un lado, os parques empresariales inconexos e que están aí, chamase Chantada, Villamarín, Coles, Taboada, algunha solución temos que buscar e a priorización debe estar aí. Eu creo, señorías, de que cando a A54 Lugo-Santiago se empezou, a verdad que sufrimos unha tremenda decepción cando no ano 2010 tamén se paralizou, pero afortunadamente recuperouse e iso nos estamos dando cuenta, e digo yo por experiencia, do que significa ter un parque empresarial, un polígono industrial ao lado dunha autovía. Indiscutiblemente, esa zona crece, o empresario ou o emprendedor adquiren parcelas porque saben que teñen os seus produtos inmediatamente unha salida e o mesmo hai que buscar no outro lado. Polo tanto, entendemos, señorías, de que hoxe tamén en Ourense, na Diputación de Ourense, seguro que se está tomando a mesma decisión, seguro que se está tomando os mesmos acordos e seguro que por unanimidade, ou eso esperamos. Nós non vamos a rachar por nada esa unanimidade, vamos a dicir que sí, e non para nada enmendamos, podíamos haber feito como o Partido Socialista quiso ou fixo en Ourense. Nos entendemos que está perfectamente ben o espírito, o que se quere dicir dentro desta moción, e intentar, de unha vez por todas, rachar con esa bolsa de pobreza, insisto, do sur de Lugo, da cual formamos parte, pero a Ulloa tamén forma parte dela, pero en todo caso nesta situación
afecta máis a Chantada a Taboada. Guntín, entendemos que o desenvolvemento que se está a facer vai mellorar moito e non queremos entrar en disquisición se é mellor empezar desdoblar Cambeo, Ourense, igual que se fixo Lugo Guntín. Nós entendemos que é prioritario todo, porque está claro que se facemos Lugo Palas de Rei e queda Palas de Rei Arzúa sin facer, obviamente está cortada esa vía de conexión. Por lo tanto, señorías, vamos a decir que sí, un sí consciente, un sí responsable, e non vamos a entrar en ningún tipo de divagacións, se é unha iniciativa oportunista ou deixa de selo. Queremos que se faga e poñeremos todo o noso empeño a que así sea. Gracias, presidente. Algúnha cuestión sin ánimo de reabrir debate? Sí. Moi brevemente, simplemente agradecer a suma do Partido Popular a esta proposta que para nada é oportunista, porque, como vostede ben saberá, houve unha xuntanza en Chantada na que participaron distintos alcaldes, empresarios de todas as cores políticas e as que a Diputación de Lugo non podía facer máis que sumarse á proposta e, como vostede saberá tamén, o texto recollido na moción é o texto ali articulado que todos asinamos para presentar ante o Ministerio de Fomento, ante a Xunta de Galicia, para recabar os apoios suficientes para que, ao menos, se dote orzamentariamente o presuposto no 2015, cando menos o que nos pedimos é que na provincia de Lugo se remate ese tramo que está afectando a Barrela, que supoño que vostede saberá ben, ten dividido o Concello en dous, hai tractores que teñen que pasar por encima das obras da autovía para poder acceder ás terras das súas explotacións gandeiras, co cual faise xa non só polas comunicacións que tan necesarias son e que reclamamos na moción, sino tamén polas dificultades que están padecendo os propios veciños da zona. Nese sentido, nada máis, dicir que celebramos tamén que se estén executando as obras da autovía Lugo-Santiago, pero non podemos olvidar que tamén, como vostede ben coñecerá, foron obras que o seu veciño deixou blindadas no seu momento para que executaran debidamente. Moitas gracias. Parece que non hai máis turnos, non? Para responder ao interés da unanimidade desta votación, damos por entendido que hai unanimidade nesta moción, así queda reflexado na acta. E punto seguinte, señor secretario. Asunto número 8, moción do Grupo Provincial do BNG para exixir ao Ministerio de Fomento a axilización da construción da variante exterior de Monforte e a mellora da rede ferroviaria en Galicia. Ben, ten a palabra polo BNG, Antón Veiga. Bos días. Esta proposta que hoxe presentamos relativa ao ferrocarril, unha infraestructura importantísima para a comunicación entre as vilas e as cidades de Galiza. Desde logo que o ferrocarril constituye un elemento de cohesión e de vertebración social, ademais de ser tamén un factor de dinamización e equilibrio demográfico, non? Nós entendemos tamén que, frente a esta realidade obxectiva, o Goberno do Estado, en vez de promover e potenciar este medio de transporte, no caso de Galiza, o que vemos día a día é como está desmantelando os cativos servicios ferroviarios que tiñamos e negándonos tamén os investimentos necesarios para acceder á modernización da rede ferroviaria galega. A paralización ou adiantamento, por exemplo, da construción da estación intermodal de Lugo, a da variante da Pobra de San Xiao, por exemplo, tamén, son dous claros exemplos que nos afectan gravemente nesta provincia. Con esta política, a todas luces discriminatoria do Goberno central, vemos como aproximadamente a mitade, que ademais aproximadamente a mitade dos núcleos de población do Estado están en Galicia, e vemos como, serán dous claros exemplos, carece de servicios ferroviarios de proximidade, non? Tamén, ademais de contar con escasas infraestructuras e poucos servicios ferroviarios, Galiza ten que soportar, ademais, un alto índice de accidentes neste medio de transporte. Cúmprese, desgraciadamente, agora un ano do tráxico e doloroso accidente de Angrois
E tamén cúmprese casi un mes doutra morte, concretamente en Monforte, na vía nun paso a nivel, concretamente o pasado día 2 de xullo. Monforte ten unha trama urbana atravesada por 3 liñas férreas, uns 6 km de longitude, con 6 pasos a niveles, algúns deles con tráfico de vehículos moi elevado, o que está provocando, como decía antes, un alto índice de sinistros e conflitos. Para intentar resolver este grave problema ou minorar as súas consecuencias, o Ministerio de Fomento anunciou, a finais do ano 2010, a construción dunha variante exterior que permitiría eliminar os 6 pasos a nivel existentes no casco urbano de Monforte, o que favorecería, ademais, o desenvolvemento equilibrado da cidade xa de cara ao futuro. Este anuncio foi moi ben recibido por toda a sociedade monfortina e lucense, pero 4 anos despois a veciñanza de Monforte aínda sigue agardando por esta variante, mentras sigue pagando con vidas humanas a falta de compromiso e interese dos responsables do Ministerio de Fomento por resolver este grave problema. Por lo tanto, o que propoñemos é exixirlle ao Ministerio de Fomento a axilización da construción da variante exterior de Monforte, atendendo así o compromiso adquirido no seu momento polo propio Ministerio e a demanda unánime da sociedade monfortina. En segundo lugar, reclamar do Goberno do Estado que desista do proceso de desmantelamento e privatización dos servicios ferroviarios no noso país e garanta o mantemento das liñas existentes tanto entre cidades galegas como co exterior e impulse tamén unha mellora dos servicios e frecuencias que se veñen prestando no territorio galego e, en terceiro lugar, demandar as transferencias en materia de ferrocarril interior xunto co financiamento axeitado. Por parte do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. A verdade é que este é un tema que se podía enlazar basicamente co anterior. Non sei cal vai ser a postura do Partido Popular, pero creo que é un elemento tan importante ou máis que o tratado anteriormente. Pero, claro, a falta de traballo e compromiso ca provincia de Lugo, como dicía doña Lena fai un momento, pois queda clara e patente aquí. Desde a chegada do Partido Popular ao Goberno Central, estamos vendo un constante goteo de paralizacións e atrasos en todas as actuacións que afectan a provincia de Lugo por parte do Goberno Central. Incúmples incluso os propios compromisos anunciados polas ministras en xuño do ano 2012 en relación ca provincia de Lugo. Todas e cada unha das manifestacións, das promesas do seguimento do tema ferroviario quedaron en auga de borrallas e incluso o propio Feijóo tuvo en algún momento que intervir e recordar que se non actuaba o Goberno Central, pois que iba a facer o Goberno da Xunta. O sentido e o recorrido desa afirmación pois foi a mesma que o recorrido das afirmacións da ministra de Fomento, o sea, un brindis ao sol que en nada beneficia nin en nada moviliza as actuacións na provincia de Lugo. Por respecto á AVE xa non vamos a falar, pero claro, na provincia hai un elemento clave no tema do ferrocarril, que é a liña que pasa por Ourense, Monforte, Lugo, e que foi iniciado polo anterior goberno, ese goberno tan nefasto que houbo, pero que invertía e gastaba e mantiña e mantén incluso, fai manter a este goberno algúns compromisos con Lugo, con esta provincia. Unha vez que o novo goberno entrou, non se deu ningún paso do contrario, fixéronse pasos para atrás para que esa liña que é básica e elemental, que é a columna vertebral do ferrocarril nesta provincia, non se fixo nada. Nosotros xa estamos aquí varias veces a Xunta e o Ministerio de Fomento do ano 2012 para que houbera consignación presupuestaria para que Monforte se manteña como un dos nudos logísticos máis importantes de Galicia, coera e que pouco a pouco vai esmorecendo. Incluso o Ministerio de Fomento chegou a decir que iba a facer aquela famosa plataforma multimodal na cidade do Cabe, que tamén quedou no rexistro, nos anales na prensa, pero que obviamente non se levou a cabo nin se vai levar. Nosotros basicamente estamos de acordo con isto, creemos que se debe dar impulso, como falamos antes, igual que a 56,
No punto 3, sí que creo que, estando basicamente de acordo na filosofía, sí que teríamos que matizar que eso ten que ser un acordo entre os dous gobernos, o goberno da Xunta e o goberno central, que é importante que houbera acordo, porque tamén, como dixemos antes, esta línea básica é vertebra económica e socialmente non só a provincia de Lugo, senón todo Galicia. Con esa matización sobre ese punto, nosotros vamos a votar a favor, vamos a apoiar esta moción. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, por 6 minutos máximo. Sí. Vou a intentar resumir para non excederme do tempo e decir, en primer lugar, que o Ministerio de Fomento mantén a súa planificación a unión de Lugo coa rede ferroviaria de alta velocidade e así aparece reflexido nun documento que ten unha presentación institucional e tuvo participación pública, que é o Plan de Infraestructuras de Transporte e Vivenda, que ten un marco temporal 2012-2024, foi datado en novembro do 2013 e no asunto que nos atinxe está recollido na páxina 237. Por iso, o compromiso ca alta velocidade con Lugo existe, está recollido nun documento institucional. En primer lugar, creo que por aquí debo de empezar. A partir de aí, hai unha prioridade que é restablecer a seguridade nos pasos a nivel en Monforte. O Grupo Popular, por suposto, enmarcado neste documento institucional de Plan de Infraestructuras, Transporte e Vivenda, que podemos incluílo a maiores nesa emenda que rexistramos, por suposto, un compromiso claro e contundente do Ministerio. Queremos que se priorice a seguridade e coincidimos, por suposto, na preocupación despois da siniestralidade que houbo nos pasos a nivel un casco urbano, con población, por suposto, ten que ser a prioridade das institucións. Dito iso, é importante reflexar os antecedentes dos últimos 10 anos nesta provincia. E tamén é moi importante recordarlle ao señor Veiga, sen dúbida o protagonista desta iniciativa, por iso vou intentar centrar no debate en dirixirme a él, pero tamén sen dúbida que se o alcalde de Monforte escoitara a súa intervención hoxe aquí non lle gustaría nada. Porque o alcalde de Monforte, cando defende os veciños de Monforte, utiliza un tono moito menos comprometido polo compromiso político que ten vostede hoxe aquí, que, sen dúbida, no tono da defensa da moción é a segunda vez que aflora despois da retirada da súa iniciativa da A8. Dito isto, como vostede está moi condicionado polo pacto de goberno e non polos intereses dos veciños nin de Monforte nin de outro concello desta provincia, é importante puntualizarlle que dende o ano 2004, dende abril, ata o ano 2011, no goberno de España gobernou o Partido Socialista. E precisamente no compromiso das infraestructuras ferroviarias que vostede agora di que este Ministerio está desmantelando, vamos a decir que fixo no asunto que hoxe nos interesa. Definiuse inicialmente un estudio informativo da nova liña de alta velocidade Ourense-Monforte e someteuse a información pública o 30 de xaneiro do 2003. Ten un estudio ou a declaración de impacto ambiental do 22 de decembro do 2008. Pero no ano 2009 decide realizarse outra serie de estudios e proxectos para modificar o trazado do estudio informativo orixinal a esta liña, supostamente para mellorar as prestacións, tamén supostamente cun mellor trazado, cunha doble vía. Entre Ourense e Monforte redactouse un novo estudio informativo de proxecto de líneas de alta prestación Ourense-Lugo, tramo Ourense-Monforte, que incluiu a solución da integración de Monforte, que foi sometida a información pública en novembro do 2011. Estudios, modificamos estudios, o único que se fixo con contundencia foi esa posta en escena no ano 2010 do ministro Blanco, que salvo ese PowerPoint e algunha mención en algunha conferencia, non se volveu a saber nada. Tamén fixo outra cousa. As obras para executar a variante da Pobla de San Xiao, concretamente era 7,5 km de longitude, que foron iniciadas no ano 2006
con un plazo de execución de 40 meses, foi paralizada por decisión do Ministerio de Fomento, José Blanco. Foron as dúas actuacións, aparte dos estudios que facían e logo non lles gustaban e logo correxían, aparte da presentación do ano 2010, sen dúbida, o máis importante foi iniciar e despois paralizar as obras que eu agora lle acabo de citar, incluso con datos. Por certo, obras que foron retomadas polo Ministerio. Estes antecedentes son importantes, porque é certo que o Ministerio estaba gobernado polo Partido Socialista, pero non é menos certo que ese Ministerio necesitou apoios moi explícitos do grupo político que vostede representa. Se quere, cítolle a reprobación a unha ministra que recordaremos polas grandes inversións que fixo na nosa provincia, vostede recordará, porque tuvo que ir a reprobrala ou polo menos asesorar o seu grupo, que foi a señora Magdalena Álvarez. Últimamente é recordada e coñecida por outras cousas que creo que non compensa aquí mencionar. Entón, dito todo isto, hai que ter moitísima hipocresía e moito oportunismo para vir aquí cunha iniciativa sen poñer como mínimo as verdades encima da mesa, especialmente o inicio e a paralización das obras, por exemplo, na Póvoa de San Xián. Pero, aínda así, porque, sen dúbida, os veciños de Monforte, insisto, que vostede non presentou outra iniciativa nese tono tan amigable, empezamos a contar dende que goberna Rajoy. O pasado, corremos un tupido velo, esquecémonos de todos estes datos que lle estou dicindo, que pode contrastar, porque evidentemente son oficiales, e, por suposto, ali en donde o alcalde, Bloque Nacionalista Galego, e o portavoz do Partido Socialista non se levan tan ben como vostede, que pacta 3 minutos antes aquelas cousiñas que lle interesa por razóns que exceden a defensa dos intereses dos veciños desta provincia, pois, evidentemente, chegamos a esta situación. O Partido Popular fai unha proposta. Hai un compromiso do Ministerio de Fomento. Un compromiso que ten un documento institucional e que ten un marcado programa temporal 2012-2024. E a maiores, instar ao Ministerio, como lle recollo o texto da emenda que lle fixemos chegar, a que priorice as intervencións para garantir a seguridade nos pasos a nivel que transcurren, como vostede sabe, por o casco urbano de Monforte. E nese contexto, por suposto, ten o noso apoio e ten, por suposto, tamén o noso compromiso de instar ao Ministerio a que ese plan de infraestructuras, transporte e vivenda sexan unha realidade para a nosa provincia. Ben, segundo turno para o BNG, señor Veiga. Sí, vamos a ver, primeiro voulle aclarar a señora Elena Candia que non sei de onde sacou eso, que a moción presentada por urxencia relativa á autovía A8 fora retirada. Non foi retirada. Esa moción está aí. Non sei de onde saiu. Creo que o autor da moción e o portavoz do Grupo Provincial do BNG, que está aquí presente, pois non lle comunicamos nada ao respecto. Non lle comunicamos nada ao respecto, creo, non? Non sei de onde saca vostede esos datos. Para a súa tranquilidade, vamos a presentar por urxencia esa moción que espero contar co seu voto favorable para tratala neste pleno. Digo, para a súa tranquilidade. Hai que usar mellores fontes de información, me parece a mí, non? E fontes directas de información, lóxicamente. Por lo tanto, non sei o que decía vostede de hipocresía, de oportunismo, pois pode aproveitar para retiralo tamén, que creo que viña derivado deso. Eso sí, a emenda de sustitución que fai a esta moción, home, desde logo que é anular o contido da moción e todo o que estamos pedindo, porque se pídese nesa emenda que se sustituyan eses 4 puntos por un que diga a Diputación Provincial de Lugo insta ao Goberno Central para que traballe na supresión dos pasos a nivel de Monforte coa mellor solución que sexa posible e os prazos que permitan as dispoñibilidades orzamentarias establecidas
nos orzamentos do Estado. Home, instar o Goberno Central para que traballe, o valor supónselle, non? Como se suele decir en termos militares, o valor supónselle. E coa mellor solución posible, bueno, pois é como non dicir nada. E nos plazos que permitan as disponibilidades orzamentarias, home, mire, é como facernos tirar a papelera esta moción. E a moción ten argumentos, desde logo que de peso. Non só nos centramos no tema de Monforte, que si é urxente solventar pola seguridade dos cidadáns, senón tamén que é unha reflexión e propostas de actuación a respecto de cal debe ser o papel do ferrocarril en Galiza, non? Que debe vertebrar este país e non só facer liñas para fora, deixándonos pois prácticamente un papel, asignándonos un papel ao Estado español colonial, non? Colonial, pode sacar vostede os chascarrillos que queira ao respecto, pero gústame dicir que en Galiza, pois, desgraciadamente, tanto en temas de autovías como en temas de ferrocarril, seguimos tendo un papel como unha colonia dos anos 60. Grandes vías para sair de aquí, para sacar mercadorías de aquí, pero prácticamente andar co burro dun lado para outro aquí, non? Esa é unha reflexión que se fai, se fan esas propostas tamén da transferencia en materias de ferrocarril, de competencias en materia de ferrocarril a Galiza, probablemente eso non lles guste, porque xa dixo tamén en primeira intervención que a usted non lle gustaba o debate político. Desgraciadamente, pois eu escuito tamén, porque teño un alcalde que é do Partido Popular e nunca lle gusta o debate político, nunca hai que falar de debates políticos. Por lo tanto, desde logo que non lle vou aceptar esa emenda de sustitución que propón, pero gustaríame que si votara favorablemente, porque é unha demanda da sociedade monfortina, esa sociedade pois que polo que se ve tanto se preocupa agora o Partido Popular. O Partido Popular está moi preocupado por Monforte, pero máis que o Partido Popular está preocupado o Bloque Nacionalista Galego, que mal que lles pese sigue gobernando Monforte de Lemos. Partido Socialista, 3 minutos máis. Gracias, señor presidente. Invocado maligno José Blanco, vou facer miñas unhas palabras que despois direi que son. Creo que é suficientemente coñecida por parte de todos a situación que se atopa o ferrocarril nesta provincia, de forma moi particular as últimas medidas adoptadas en relación a esta cuestión. Isto dicíase cando se estaban invertindo miles de millóns de euros na red ferroviaria, xa sea con estudios, con planificación, con obras, porque parece ser que ese túnel que tanto lle preocupa a señora Candia, o Partido Popular despois chegou e tapeouno. O sea, non parou as obras, tapeouno e cerrou. O resume é que hai un feito obxectivo que pon de manifesto que as infraestructuras en materia ferroviaria nesta provincia seguramente son as peores de Galicia e as peores do Estado español. Cremos que iso debe ser cambiado basicamente desde o noso punto de vista en dúas direccións. Por unha parte, cremos que Lugo non debe de quedar a marxen da alta velocidade. As posicións que o Goberno do Estado está a adoptar últimamente parecen que indicar que Lugo queda a marxen da alta velocidade. A ustedes pásalles, isto dicía o señor Barreiro cando estaba aquí na pasada legislatura. Non sigo porque a verdad que non ten desperdicio, pero como está, diría o señor Fernando Pensado, está nas actas e se poden ver, o que teña máis interés pode lelo completamente. A ustedes pásalles o mismo que a ministra, que exigían na oposición o que agora rechazan e non fan no goberno. Pois agora tócalles a ustedes facer este traballo e estas cousas que decían, porque desde o ano 2008 que se decía isto e posteriormente hasta o ano 2010 non lle conto as cousas que se decían. Pero agora están no goberno, un señor é portavoz no Senado, o sea, mandará algo en Madrid, a outra ministra de Fomento e galega mandará algo en Madrid, o presidente do goberno é galego e mandará algo en Madrid, e eu creo que podían ter un detalle e intentar facer aquelo que nos pedían na oposición, e que, hasta que chegaron ustedes, íbase facendo por moito que lles pese, porque a ver se dunha vez nos calan a boca co tema de José Blanco, pero porque a ministra ou o propio Rajoy, tanto monta tanto, fan máis inversión que fixo o señor Blanco aquí, que teñen posibilidades co Boletín Oficial do Estado de facer o que lles parezca cos presupuestos do ano que ven, tamén porque por eso presumen tamén ustedes de maioría absoluta, que é certo que a teñen, pero para quitarlles dereitos aos concellos, aos ciudadanos e a xente deste país. Mire, usted fala dun documento 2012-2024, eu creo que ustedes teñen
intención de seguir e aguantar moito tempo no goberno. Non sei se ao final será certo ou non, pero a ministra Pastor outro día en Coruña, fai un mes, desmentía totalmente o que este está dicindo, o compromiso con esta provincia, porque no que anunciou en Coruña, compromiso con Lugo, euros cero. Que é o que lle dan a esta provincia, 0 euros. Non sei se usted a planchará ahora ou ela vai planchar a usted, pero en principio a ministra, que ten tal máis poder, parece ser, pois mantén a planificación, pero sin invertir nada en Lugo. E aparte, nós xa non queremos feitos, nós xa queremos cartos. Mire, eu creo que nestes momentos é a hora de facer e comunicar a Coruña con Lugo e Ferrol, Vigo con Ourense e esta última con Lugo. É un planteamento de mínimos, ademais, que calquera administración, incluso con demanda de empresarios da sociedade galega, debería de estar a executar e a estarse preocupando. A estas alturas, pois eso, sobran as promesas e queremos feitos, non palabras. E pola miña parte, máis nada, porque creo que está todo dito, é un tema recurrente, e eu pediría agora que teñen esa maioría absoluta que executen, que utilicen e traten eso, de calarlle a boca ao señor José Blanco con euros. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, por parte do Partido Popular, 3 minutos máximo. Puntualizar que na miña interpretación foi a raíz dunha chamada desta casa en donde me indicaban que había un acordo que se iba a ir a unha declaración institucional, pero retiro dito si efectivamente hai debate. En todo caso, quedome moito máis preocupada que se non houbera, porque cando a información, cando ven da propia institución, ven nesa línea, entenda que me preocupe. Mire, comprenderá que a constitución dunha variante á marxe da alta velocidade en principio non parece moi coherente. É certo que podemos incluirlle un punto máis á nosa moción, se a vostede lle vale o documento do Plan de Infraestructuras de Transporte e Vivenda, se ese documento, como sabe vostede que existe, lle vale como folla de ruta para a planificación, podemos incluir un punto máis en donde se inste ao Ministerio a que axilice, na medida das súas posibilidades, o que este documento recolle. Pero o que vostede sabe como a min é que actualmente está en estudio informativo o tramo Ourense-Monforte, hai en redacción os proxectos constructivos do tramo Monforte variante da Póboa de San Xiao e, como sabe, as obras están en execución nesta última variante, a que lle dicía que retomara este Ministerio que paralizaran no 2006. Iso, no que atinxe, supoño que a parte máis importante desta moción, que é, sen dúbida, a infraestructura ferroviaria. Non podemos estar de acordo no desmantelamento. Entenderá que o punto 2 non podemos estar de acordo. Dinlle datos máis que evidentes de que sí, no relativo a esta infraestructura, si houve desmantelamentos que vostedes non só criticaron, senón que incluso reprobaron, co cual non é moi coherente. Pero que tampouco estamos de acordo na creación dunha compañía ferroviaria galega. E digolle máis, eu creo que o seu socio de goberno tampouco, que aquí teña que votar porque teña que votarse outra cousa, pero en outros foros, dende logo, non se posiciona nesa línea. A evolución xeral da situación económica, pois, e a configuración do sistema de transportes, dentro del, por suposto, ferroviario, pois non parece que esta sexa unha boa medida. A Xunta de Galicia traballa nun marco normativo para ordenar e regular a mobilidade de transportes en Galicia, e ali, no Parlamento, vostedes que teñen voz e voto, pois pronunciaránse ao respecto, pero, dende logo, a creación dunha compañía ferroviaria galega, pois, evidentemente, o Partido Popular non está de acordo. Nese punto, non pode ter o noso apoio. Insisto, creo que o Partido Socialista tampouco. Tempo tuvo de crealo, non o fixo, así que moito me leva a pensar que se agora eses matices que dice o señor Martínez esconden máis que un simple matiz, unha discrepancia en toda regla. Pero, se a vostede quere priorizar a infraestructura para Monforte, eu fagolle, invítolle, non foi quen de contradicirme ningunha das cousas que lle expuxe nos antecedentes. Eu creo que é importante si realmente queremos falar de infraestructuras e si realmente queremos falar das necesidades de Monforte. Nese contexto, estamos abertos a calquer negociación. Priorizamos este documento institucional, pedimos axilidade ao Ministerio e priorizamos, por suposto,
a seguridade e a eliminación, por suposto, dos pasos a niveis, que creemos que, sen dúbida, é importante. Se quere quitarlle nos prazos que permitan a disponibilidade orzamentaria, mire, é que este país tamén veu como se planificaban cousas, se facían e despois non se pagaban e despois pasou o que pasou. Vostede sabe que iso puido ocurrir, despois levounos a onde nos levou e gracias que o Goberno de España chegou xente seria responsable, senón hoxe estaríamos rescatados, non? Pero, bueno, se ese é o problema, pois incluso podemos chegar a un acordo. Agora, o punto 3, nós partimos da prioridade, que son as infraestructuras para a nosa provincia. Confiamos no traballo que está facendo o Ministerio. Recoñecemos e apoiamos ese documento institucional. Nese contexto, estamos abertos a chegar a calquer acordo. Oportunismos e demagoxias, as xustas. Moi ben, para cerrar este punto, o representante Benega. Sí, ve como é importante que haxa debate político, pois xa nos deu unha clave, é o que dice o Partido Popular, desde logo que non colgamos con el. A crise provocou no gasto público e as inversións públicas. Eso acaba de dicirlo vostede, eso vai no seu ADN. No, a crise non a provocou o gasto público nin a inversión pública, é todo o contrario, é do que hai que tirar cando hai crise, do que non fan vostedes, nin uns gobernos nin outros, señan do color que sexan, tamén hai que dicir, porque tamén vostedes coinciden, hai dous partidos aquí que coinciden en moitas cousas, e coincidiron en moitas cousas. E o Bloque Nacionalista Galego, pois, non vai a renunciar a todo isto que puxo na moción, porque eso tamén forma parte da nosa forma de pensar, forma parte do que defendimos sempre a respecto das relacións Galiza-Estado e a respecto, desde logo, que das infraestructuras. Se vostedes non queren ter unha compañía galega, non queren que teñan empresas galegas, que tanto lles dá que as empresas galegas pois non teñan aquí a sede social e coticen para a doña Esperanza Aguirre, pois, bueno, pois eso xa é problema seu, eso é o que vostedes defenden. E xa non me creo máis estudios informativos nin proxectos constructivos. Deben estar no mesmo caixón co estudio informativo da autovía Barreiros-San Cibrao. Deben estar no mesmo caixón. Polo tanto, se vostede non quere aceptar a moción tal como está, desde logo que aceptar esa emenda para non dicir nada, estar facendo aquí un debate e non chegar a ningún punto de acordo e rirse dos monfortinos, dos lucenses e dos galegos, para iso non conte co Benega. Vamos entón a votación, a vez debatido este punto. Votos a favor desa moción plantexada polo BNG. 13 votos a favor. Non, perdón, sí, 13 votos a favor. Votos en contra. Non hai votos. Sí ou non? Sí. Votos en contra, 12 votos en contra. Por tanto, moción aprobada. Siguiente punto de orde do día, señor secretario. Asunto número 9, moción do Grupo Provincial Popular relativa á colaboración coa Xunta de Galicia para o respaldo Estrategia de Impulso á Biomasa 2014-2020 en consideración á importancia deste recurso na provincia de Lugo. Por parte do Partido Popular, quen vai a... Señor Pensado, 6 minutos, primeiro turno. Moitas gracias, señor presidente. A iniciativa que hoxe traemos aquí ten por obxecto saber aproveitar as oportunidades e unir sobre todo forzas. Nunha palabra, fomentar oportunidades de emprendemento e, sobre todo, xerar postos de traballo. E facelo a través, neste caso, do aproveitamento enerxético da biomasa. O seu aproveitamento enerxético permite converter un residuo nun recurso, xa que, ademais das vantaxes ecolóxicas e unha actividade que contribuye á creación de emprego, beneficia o seu desenvolvemento económico do medio rural porque está baseado nun recurso disperso no territorio e que en Galicia e Lugo, sobre todo, existe en abundancia. Polo tanto, trátase de poñer en valor o monte galego, favorecendo unha xestión forestal que facilite o seu desenvolvemento económico, así como outros aspectos como sería a fixación do emprego na zona rural, a creación dunha industria xeneradora de riqueza, a profesionalización da xestión forestal e a prevención de incendios forestais ao ter uns montes máis limpios e máis ordenados. Baixo estas premisas, a Xunta de Galicia deseñou a Estrategia de Impulso á Biomasa 2014-2020 en colaboración co sector e que prevé distintos eixos de actuación para incrementar a demanda, apostar pola innovación tecnolóxica
e a garantía de calidade e orixen do produto, así como distintas medidas de formación e divulgación. No seu conxunto, entendemos, suporá a mobilización de 450 millóns de euros en investimentos hasta o ano 2020, a posta en marcha de múltiples axudas directas que superarían os 89 millóns de euros de orzamento e a posible xeración de 1.000 postos de traballo. O obxectivo fundamental perseguido polo Goberno galego é aproveitar unhas capacidades que redundarán no despegue da biomasa como fonte de enerxía de presente, pero sobre todo de futuro, ao tempo que fortalecerán a nosa industria madeireira. Ao mesmo tempo, pretende por unha enerxía limpa capaz de reducir a dependencia enerxética dos derivados do petróleo, de mellorar a xestión e o rendemento dos montes galegos e de impulsar o aforro e a eficiencia enerxética en familias, empresas e organismos oficiais, coa conseguinte reducción de emisións de CO2. Lugo, entendemos que é unha das provincias máis beneficiadas por esta aposta da Xunta de Galicia, xa que é a que maior superficie forestal ten dentro da propia comunidade. A ambición e a relevancia dos obxectivos a acadar exixen do compromiso, colaboración e apoio de todas as administracións, incluída, como non podía ser menos, a Deputación Provincial de Lugo, os concellos que dispoñen de recursos e capacidades para respaldar estas accións e sumarse aos obxectivos deseñados polo Goberno galego na Estrategia Impulso Biomasa 2014-2020, tendo en conta moi especialmente que a nosa provincia é, desde o punto de vista obxectivo, un espacio prioritario para o aproveitamento enerxético da biomasa. Por todo ilo, instamos a Deputación de Lugo a fomentar o uso da biomasa forestal como fonte enerxética autóctona, limpa e sostible, así como promover e respaldar as medidas que sexan precisas para, en colaboración coa Xunta e co deseño establecido na Estrategia do Impulso a Biomasa 2014-2020, apoiar os proxectos que estean dirixidos ao aproveitamento deste recurso tan abundante na nosa provincia, considerando que, ademais das súas evidentes vantaxes ecolóxicas, contribuye á creación de emprego e beneficia o desenvolvemento económico do medio rural. Polo BNG. Moitas grazas. Antes de nada, quero lles dicir que por parte do Grupo Provincial do BNG ledámonos de que presenten unha moción que pula polas enerxías renovables, en concreto por unha na que a provincia de Lugo ten especial interese como a biomasa. En un momento no que os combustibles convencionais, como vostede dicía antes, teñen un prezo que inviabiliza moitas instalacións. Por suposto, estou me referir á biomasa residual dos nosos montes. Por suposto, non aos cultivos enerxéticos, nin a biomasa de crecemento rápido que tanto interesa a certas industrias transnacionais. E máis, teño que felicitar ao Partido Popular que se sume ao apoio das enerxías renovables, tendo en conta un pasado nada afortunado nestes eidos. Despois dunha clara aposta do Goberno bipartito da Xunta por este tipo de enerxías, unha aposta manifestada por un pioneiro concurso eólico que levaba aparellada unha industria complementaria onde tamén destacaban as plantas de biomasa e a creación de miles de postos de traballo, veo o Goberno de Feijóo e paralizouno despois de sementar dúbidas sobre a súa legalidade. Fixo co fin de darlles o concurso ás súas empresas amigas, varios anos despois e cando a crise económica e as medidas do Goberno do Partido Popular no Estado español paralizaron as sinerxias industriais e económicas do plantexamento inicial do Goberno bipartito. Tivo que vir o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza a anunciar que o devandito concurso era legal e, polo tanto, sacarlle as cores á Xunta de Feijóo. Pero tampouco foi moi afortunado o Ministerio de Industria, Enerxía e Turismo cando a comezos do ano 2012 impulsou un Real Decreto Lei en materia enerxética que eliminaba as primas para a produción eléctrica a partires de enerxías renovables, entre elas a biomasa. E delo fíxose eco a sección de biomasa da Asociación de Produtores de Enerxías Renovables que declaraba a medida como especialmente inxusta co sector, ao tempo que manifestou que conlevaría unha considerable perda de emprego e que tería graves consecuencias ambientais.
Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. E o socialista? Gracias, señor presidente. A verdade que esta boa nova xa foi anunciada a bombo e platillo durante estas semanas pasadas polo señor Balseiro, que trasladaba a entrada de novo do Partido Popular no Club das Renovables. Benvido. A verdade é que choca que aqueles que arrasaron con todas as energías renovables en 2 anos que levan gobernando, porque España desarrollou unha industria e unha tecnología renovable propia que era envidiada no mundo e que sigue sendo, e con a parte da riqueza e do empleo, como ben dice a moción, do país, e obviamente un dos pilares básicos da economía, da recuperación económica. Pero, con todo eso, fai 2 anos, ustedes arrasaron. Ao contrario do que ocorre cos combustibles fósiles, o crecemento proporcionado unha significativa reducción de costes, alcanzando a máxima competitividade cando ustedes chegaron ao goberno. Parala foi moi fácil, inda que despois tamén perderon nos tribunales, algúns dos pleitos que ustedes se buscaron. Pero volver a arrancar é bastante complicado, porque basicamente a industria eólica e a industrias renovables estánse deslocalizando. O non ver aquí inversión por parte, nin apoio por parte do Goberno Central, nin da Xunta, estáse a deslocalizar, vai crear un problema importante. Pero tamén é claro que esa moratoria que fixeron ustedes de forma unilateral, porque, como dicen moi ben, teñen maioría, resulta que é un síntoma claro de que se carece non só de política enerxética, senón de política industrial. Non hai máis que ver os bandazos que está a dar o ministro Soria, un día dicindo unha cousa, outro día dicindo outra, ou incluso anunciando que o gran problema deste país chámase déficit paritario. Manteñen as primas as grandes centrales hidroeléctricas, as centrales térmicas de gas, carbón, ciclos combinados. Aí non eliminaron absolutamente nada, todo o contrario. E tampouco se tocaba a subvención indirecta a enerxía nuclear. Iso foi o que fixeron os todos. E todos os argumentos que viña dando o ministro Soria era basicamente un deslate conceptual que chegaba a confundir déficit tarifario con déficit público. Había un señor que sí que podía ter interés en que as enerxías renovables funcionaran e se mantuveran, que era, creo que un tal Feijóo, debe ser o presidente da Xunta ou algo así. E pudo levantar o teléfono e chamar ao señor Soria e exigirlle que se mantuveran e que non se fixera ese Real Decreto, pero obviamente non o fixo. Eu non sei se por descoñecemento do que o Real Decreto de Soria facía ou tamén pode ser, que ustedes son moi disciplinados, acatar órdenes do partido, ou tamén pode ser pola levedad e falta de peso deste señor en Madrid. Calquera das 3 razóns poden ser válidas e o certo é que non se fixo. Porque, precisamente, tanto calquera enerxía renovable o que fai, como ben explica usted, é mitigar a contribución ao cambio climático, que está causando, como todos saben, bastantes problemas ambientales, económicos e humanitarios, e, ademais, aportaba unha cantidad importante, aproximadamente o 50%, de aforro ao gasto enerxético deste país. Eu repito que me chama a atención porque todas as medidas que tomaron iban en contra desto, sean benvidos. E tamén lle quería non terminar unha cousa, non sei se vai aceptar a proposta ou non, porque esta Diputación leva traballando tempo nas enerxías renovables. Aí está a caldeira de biomasa no centro de Recría, que é unha das pioneiras deste país, porque todas as medidas, aparte destas das renovables, todas as medidas que están, ustedes falan aí de potenciar o rural, todas as cousas que, obviamente, esta industria vai non facer. Pero, mire, tamén nesto de potenciar o rural, todas as medidas que están a tomar ustedes desde que gobernan son para eliminar o rural. O sea, nesta provincia, que as medidas que están tomando de supresión de servicios, de falta de actividade industrial, que non o digo eu, dicio
o Instituto Galego de Estadística, a falta de actividade e servicios agrava o éxodo da población desde o rural galego. Los municipios más pequeños de la comunidad pierden casi una treintena de habitantes al día. El Ministerio de Medio Ambiente, que debe estar interesado de esto, señala que la caída se está duplicando desde 2011, porque todas y cada una das medidas que ustedes tomaron de quitar servicios na zona rural vai facer que toda a población se teña que vivir a Lugo, a capital, neste caso, ou a Coruña, outro lado, porque non tomaron unha sola iniciativa que beneficie o mantemento destes servicios ou destas actividades no rural. Se o van a solucionar con isto pode axudar, pero, desde logo, non é a panacea. Repito, benvido, e ao mismo que ahora volven ao redil das energías renovables, a ver se volven ao redil do sentido común e luitan cos ayuntamientos que estamos en contra para seguir mantendo os partidos judiciales, os registros e todos os servicios que pouco a pouco nos están quitando, nos están desmantelando e que os están dando a empresas privadas ou a empresas amigas para acabar co rural deste país. Nada máis e moitas gracias. Ben, Partido Popular, segundo turno, 3 minutos máximo. Sí, señor presidente. Señor Martínez, cando vostede estaba falando, lembrábame dunhas verbas de o seu compañeiro, non sei se amigo Ceferino Díaz, eu fui un amigo del, que decía que nun Parlamento, cando non se sabe que decir, dinse cousas que non veñan moito caso. Vostede acaba de facer aquí unha ensalada de gambas, con ervas do monte, etc. etc. Eu estou falando única e exclusivamente dun recurso que afortunadamente ten Galicia e, sobre todo, Lugo, un recurso que se chama esa riqueza forestal que temos de aproveitalo como unha enerxía limpa, ecolóxica e barata. Sencillamente, eu non lle estou falando a vostede nin de eólicos, nin de isto, cando queira falamos do Costelle de Agana, e non lle estou falando se o señor Feijóo ten máis peso ou menos peso en Madrid. Para iso están vostedes preguntarlle ao seu presidente do PSOE de Galicia o peso que ten en Madrid. O noso ten o que ten, seguro que físicamente menos que min, pero intelectualmente bastante máis. Dicho isto, señoría, decirlle, mire, as experiencias están aí. Lugo, neste momento, ten 657.000 hectáreas e é que a maior abundancia de Galicia. É dicir, se Galicia ten o 48% de superficie arborada, Lugo ten o 66% dentro desa cantidade, non? Mire, a experiencia, vostede acaba de falar da granxa de recría. Se é certo eso, señoría, calquera de vostedes teñan que apoiar esta iniciativa. Se é certo eso, que eu non o sei. Honestamente, eu non fun eilí. E non sei se ustedes están utilizando ese sistema. Pero si lles podo asegurar que no centro de saúde noso, o aforro que estamos facendo deste intre supera o 50%. E é un aviso que lle digo aos alcaldes, que o fagan os que teñen centro de salud e están pagando o mantemento. Por poñer un exemplo, sencillamente, porque ese sí o sei e participei nel. Mire, malo non lle debe ser cando os grandes hospitales da provincia de Lugo tomaron esta decisión. E o que nós estamos facendo na iniciativa é dicir, o presidente da Diputación Provincial, oiga, coordínese usted ca Xunta de Galicia, ou viceversa, si me dá igual, a min é indiferente. Pero, por un lado, aproveitemos este recurso enerxético, dado que se creou un plan gallego 2014-2020, e, por outro lado, conseguimos limpar os nosos montes e sacamos recursos positivos. Mire, si a despoboación de Lugo, señorías, se debe ao recurso enerxético, aviados vamos, créeme. E mire, tan mal non o debemos facer cando, xa lle comentei antes, e non quero mezclar unha historia con outra, unha rexión que recibe 10 millóns de visitantes cada ano non o debe estar facendo tan mal, señoría. Creo que debe estar aproveitando bastante ben os seus recursos turísticos, os seus recursos endógenos que os ten, e moitos de paisaxismo, etc., os seus recursos gastronómicos, os seus recursos empresariales, os seus recursos industriais. Tan mal non o debe facer, señor. Ten que ir rematando. 10 millóns son uns cuantos millóns, créamo. Partido BNG, 3 minutos máximo.
Si nesta segunda intervención gustaríame comentar tamén a liña de subvencións que dende a Axencia Galega para o Desenvolvemento Rural, coa colaboración do INEGA e con fondos FEADER, se fixo para promover proxectos de equipamentos térmicos de biomasa, xa que é significativo de como vostedes entenden isto da promoción da biomasa. Por unha banda, foron unhas axudas que, pese a estar cociñadas dende finais de 2013, foron publicadas no DOGA e anunciadas con todo o aparello propagandístico da Xunta de Feijóo o xoves 15 de maio de 2014, que, se non se lembran, 10 días antes xusto das eleccións europeas. Por outra banda, foron tan escasos os fondos que tan só un par de horas despois de que se abriran os prazos para facer as peticións, xa estaban cubertos todos os fondos destinados para particulares. E o máis sangrante, hai indicios de que as devanditas axudas foron concedidas, como sempre, aos amigos. E voume explicar. As axudas non foron en réxime de concurrencia competitiva, senón por orden de chegada e a través dunha aplicación informática a través da páxina web do INEGA. Cando noutras ocasións a aplicación estaba operativa ao quinto día da publicación no DOGA, co fin de dar publicidade á mesma e, polo tanto, de garantir a igualdade de oportunidades entre os peticionarios, este ano, ademais de cambiar significativamente as bases con respecto a anos anteriores, abren a aplicación o día seguinte para que só os que coñecían os cambios estivesen preparados. E, aínda por enriba, poñen unha clave de acceso que só sabían os amigos ou aqueles que tiñan a sorte de contactar telefónicamente co INEGA o día de autos, cousa difícil ata media mañá, por saturación das liñas, xusto cando o orzamento estaba esgotado. Curioso, moi curioso. Foi tan alta a porcentaxe de subvención das caldeiras de biomasa, esa das que vostede tamén fala, e eu tamén, evidentemente, porque coñezo o caso. Insisto, foi tan alta a porcentaxe da subvención das caldeiras de biomasa concedidas que vostedes preferiron agasallar os seus amigos con caldeiras de biomasa gratis antes que financiar cunha porcentaxe menor, pero a unha maior cantidade de instalacións térmicas. Se o plan estratégico que deseñaron para o sector vai por eses derroteiros, apañados imos. Aínda así, partillamos o obxectivo de fondo e, como dixen ao comezo, anuncio o noso voto favorable á mesma. Grazas. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Nós tamén llevamos a votar a favor. Non sei se nos admitirán a emenda ou non. Estamos á espera de que nos digan se a podemos facer ou non, porque, como usted dice aquí, exixen o compromiso, colaboración e apoio de todas as administracións, incluída a Diputación Provincial de Lugo. Nesta emenda que presentamos, instámolos a convenar ca Diputación de Lugo este desenvolvemento de centros de transformación de biomasa necesarios para poñer en valor os montes lucenses como recurso enerxético. Pero eu non sei se isto é unha enerxía renovable ou non, porque parece ser que isto non debe ser unha enerxía renovable según o seu discurso. O sea, é outra cousa distinta. Sí, hombre, usted dixo que ao falaros das renovables, que non sei, que mezclaba, como é, unhas ovellas desas con outras. Eu, se non son renovables, retiro o que dixen, pero creo que esta é unha enerxía renovable. E cando me fala do rural, que usted se molesta, porque eu lle digo cal é a causa, que non o digo eu, dice o Instituto Galego de Estadística, cal é a causa do despoboamento deste país, pois resulta que ustedes aquí na moción fan relación á fixación do emprego no rural. Non sei se eso entra en contradición co que dice o Instituto Galego de Estadística, que é por outro lado. Pero, bueno, usted mismo aclara ese diga. E agora xa, sin pretensión ninguna, como dixo que ignoraba o que se fixo na Diputación e o que se fai, eu invito, xa sei que ustedes, me parece que quedaron o anterior, o ahora delegado do Goberno e o anterior conselleiro de Agricultura, quedou de vir a inauguración do centro de recría, o sea, non deron posto ningún euro, pero a inauguración quería vir, vamos a invitar, non se preocupe cando este acabada. Pero sí que hai unha caldeira de biomasa e un elemento con enerxías renovables que é pioneiro en todo Galicia. Están invitados ustedes, imagino, que ven a plácito do presidente a que visiten o centro de recría e o podan ver cando queira. Pero que aparte, o Partido Popular o que ven a asumir aquí é a estrategia da Diputación leva desde fai 7 anos facendo. O sea, esta moción, por eso vamos votar a favor, é asumir o que leva facendo a Diputación. Pasa que chegan un pouco tarde, ou sei que lles molesta, porque ustedes o que quixeron en un principio foi laminar
esas energías renovables nas que non sei se se encontra ou non a biomasa. A Diputación de Lugo puxo programas de Fórmate en Verde, onde formamos a máis de 700 lucenses en aspectos directamente relacionados coa profesionalización do sector forestal. A recente marcha, por si non o conoce, que se anunciou este viernes, do Plan TOR, no que se inclúa moita superficie dedicada ao sector forestal. Fomos pioneiros na posta en marcha de proxectos de renovables na provincia, ca entrada en funcionamento desas caldeiras de biomasa en varios concellos, aqueles que voluntariamente se adheriron e que se lles deu a todos os que se adheriron voluntariamente co 100% do gasto, quero lle recordar que a Xunta hai que pagar un 30%. Aquí é totalmente gratuito, se gastáronse, dotáronse con 1,1 millón de euros. Esa é o verdadeiro compromiso e esa é a realidade de aquí. Eu tamén entendo que usted queira poñer caldeiras de biomasa nos centros de salud porque como esas botar fora as competencias da Xunta que está vivindo do parasitismo, parasitando os concellos, pois claro, tiñan que manter os centros de salud, pero mellor que o fagan os concellos que teñen máis recursos e están mellor, como están facendo e enmendando a súa propia área en Madrid, donde Madrid dice que lles dan as competencias, ustedes dicen, no, que sigan tendo os concellos e cos cartos deles. Euros, ningún, pero competencias e consellos, neste caso, como das caldeiras para os centros de salud, obviamente, sí. E rematando. E aquí hai un problema de fondo, que é o tema da biomasa, que é como se resolve o problema ese xestón a monte. Nos o que estamos a ver desde a oposición é que a Xunta de Galicia é un verdadeiro dislate en canto ao control e a xestión do monte. Xa non digamos dos incendios forestales, que era outra das cousas que anetenizaban, e que ao final que os concellos tuveran cuadrillas e ao final vamos dar aos concellos as cuadrillas, cómenlles o 25% dos recursos que lles costa, o sea, outra vez os concellos a poñer cartos e encima os riesgos que existen, que por desgracia son graves, esperemos que non pase nada, ao contrario que lle pasou a señora Candia cando anunciou non sei que, e ao día seguinte, pois por desgracia, pasou o que pasou, que non pase nada, pero ao final os responsables non é a Xunta de Galicia, van ser os propios concellos, pero alá cada un. E mire, teñen que comprometerse de verdade, se o queren facer, na estrategia de creación de centros de transformación de biomasa na provincia de Lugo. Isto está moi ben, é un brindis ao sol, que fixo tamén, xa como dixen antes, eleva anunciando o señor Balseiro, pero, como no caso anterior, queremos feitos e queremos tamén se ese compromiso que nos piden aquí a Diputación o pode facer a Xunta de Galicia firmando ese convenio. Nada máis e moitas gracias. Último turno para o Partido Popular, un minuto. Sí, señor presidente, con dúas maneiras. Mire, señor Martínez, cando gobernou o bipartito, os centros de salud seguimos exactamente igual. Cando gobernou o PP igual, agora está o PP, seguimos na mesma. Polo tanto, non tire pedras do seu tellado hacia o meu, porque as cousas siguen estando como estaban. E se temos que facer o que temos que facer, que é un aforro enerxético moi importante, eu aconsellolle que no PAC de Becerreá e Centro de Saúde faga o que fixo ou o que están a facer, que según me apuntan, están a facer, todavía non o comprobaron, señoría, a caldeira de Mios están a facendo. Eu xa querín que estaba funcionando, porque aí vanse dar conta, en realidade, do importante aforro económico que vai supoñer para as arcas provinciais. Dígollo por experiencia e por saber o que se está a facer en Palas de Rei, que está xa funcionando. A vostede dicirlle, señoría, que agradezco yo como é natural o seu voto positivo, pero dicirlle unha cosa, que en realidade, se ustedes confía de que poda haber algo, eu creo que se debe impugnar. Eu sería o primeiro en facelo, porque é obvio e natural que as cousas deben facer ben e con sentido común. Totalmente de acordo nese sentido. E en canta emenda, señoría, nós non temos inconveniente ningún, mire, hasta acepta a emenda, pero hai unha cousa, e creo que vostede debíase dar conta, de que, hombre, vostede dice na emenda instar a Xunta de Galiza a conveniar coa Diputación. Hombre, eu creo que o razoable sería que a Diputación de Lugo ou calquer Diputación convenie coa Administración Superior. Iso caime de caixón, créamos, sinceramente eu digo, non? Eu creo tamén outra cousa, que o falar, bueno, a min polo menos pono aquí, instar a Xunta de Galiza a conveniar coa Diputación de Lugo, non? Creo que é un error. Pero non temos inconveniente ningún corregir eso e nós non temos inconveniente en aceptar a emenda. Que? Instar a Deputación de Lugo a conveniar coa Xunta de Galicia e o estudio de desenvolvemento de centros de transformación da biomasa necesarios para poñer en valor os montes lucenses como recurso enerxético.
Nos non temos inconveniente ningún en aceptar eso. Pois nada máis, gracias, agradezco o seu voto positivo, señorías. Gracias. Pois entón, faixe ese cambio na emenda e intégrase dentro do texto da moción. E aprobase por unanimidade, deduzco, non? Moi ben, pois veña. O siguiente punto do orden do día, señor secretario. Asunto número 10, moción do Grupo Provincial Popular relativa que a Diputación de Lugo atenda a todas e cada unha das administracións locais como transmisoras directas das demandas veciñais. Moi ben, por parte do Partido Popular, 6 minutos. Primeiro turno. Na pasada sesión plenaria, o Grupo Provincial do Partido Popular rexistrou unha iniciativa para impulsar a concreción e a realidade do que denominaba este equipo de goberno proceso de participación cidadán nos orzamentos participativos do 2015. Como saben, o equipo de goberno votou en contra. Ali solicitábamos a implicación de responsables políticos, de persoal técnico, de entidades e asociacións e de cidadáns de xeito individual, pero que era máis importante, pedíamos unha concreción nas partidas orzamentarias, nos procesos de selección e nos procesos de decisión, que todavía están sen concretar. Como saben, a provincia de Lugo está gobernada maioritariamente por alcaldes do Partido Popular. Como saben tamén, estes alcaldes, de xeito constante, de xeito riguroso, demandan desta institución varias colaboracións, a veces solicitudes de parque móvil, outras veces axuda ou achega económica, toda vez que o plan de obras e servicios é o que é e non hai outro por parte desta institución, tendo normalmente acalada por resposta ou a veces tamén xogando un pouco a escondite, de forma que o alcalde solicita unha reunión, o señor de gabinete informa no que vai a ser recibido, pero cando o alcalde chega aquí, encóntrase que non o recibe o presidente, recibe outra persoa que descoñece conversacións anteriores do presidente, quedan normalmente en volver a contactar con el e así pasan meses e meses e chegamos a final da legislatura sen ter ningunha solución. Parecíanos que o espírito de escoitar a cidadanía que engloba este proxecto de orzamentos participativos era exemplificante de que por primeira vez o presidente desta institución asumía as súas competencias ou, que é máis importante, cumplía aquilo que prometeu no ano 2007 cando tomou posesión como presidente desta institución. En ese contexto, aínda que é certo que a posta en escena dos orzamentos participativos non nos recordan a eso, máis ben recórdanos a presentación do Roland Garros con un montón de pelotas de tenis e con un montón de posta en escena propia dun anuncio mediático e dunha campaña política e propagandística que esperamos que só parezca, porque sabe vostede que estamos lle facendo un seguimento moi detallado, moi minucioso, de que cumpla todo aquilo que lle piden os veciños. Nese contexto, que parece que vostede ten sensibilidade, insisto, non porque o parezca posta en escena, pero porque parece que está escoitando a xente, veremos a ver se despois lle fai caso, queremos que escoite a algúns lucenses máis, queremos que escoite concretamente a 43 lucenses. 43 lucenses que teñen a legitimidade de ser elixidos polos seus veciños con maioría absoluta. Xa sabe vostede que cando non é así sempre gobernan os perdedores, entón xa non é alcalde, entón vamos dirixirnos solamente àqueles que gobernan con maioría absoluta, que son os nosos alcaldes. En esa liña iniciada da elaboración dos orzamentos participativos, queremos que atenda a petición dos nosos alcaldes. E válenos a metodoloxía, sin tantas pelotas, pero indo polos partidos judiciales ou citándos nesta institución, digo de tenis porque regalan pelotas antiestrés. Non sei se algún dos deputados foi, pero suelen regalar pelotas antiestrés. Amarillas. Entón, sen tanta mediatez, sin tanto anuncio propagandístico, sí pedimos, porque realmente o asunto é serio, porque detrás de cada alcalde hai moitos lucenses, e porque detrás de cada alcalde hai un proxecto de goberno que foi avalado, insisto, maioritariamente polos veciños da nosa provincia e teñen moito que dicirlle, ca legitimidade de ser ano tras ano revalidado nas urnas. Nos aplaudimos esa sensibilidade de escoitar os lucenses, pero nesta proposta solamente lle pedimos un paso máis
e no exercicio que non debe esquecer nunca de asumir as competencias desta institución. Sabemos tamén que seguramente lle gustará asumir outra cousa, pero por agora o presidente desta institución pois escoite os 43 alcaldes do Partido Popular e incorpore, ben seña nos orzamentos do 2015, ben seña en futuras modificacións orzamentarias dilapidando remanentes de tesorería ou outros recursos que vostede sexa capaz de conseguir, que escoite inspirado única e exclusivamente por criterios razonables de libre concurrencia, de necesidades reais da nosa provincia, o que lle piden os 43 persoas máis legitimadas para pedirlle a vostede, que son os alcaldes desta provincia. A petición, neste contexto, creo que queda suficientemente explicada neste primer turno. Primeiro turno para... Non imos facer uso da palabra, gracias. Señor Martínez. Gracias, señor presidente. A mí sorpréndeme esa capacidade e esas ganas que teñen de participar en todo, incluso hasta nas tomas de decisión. As tomas de decisión tomarás o goberno que ten a maioría. Sabes se agora vamos a facer un goberno de concentración provincial, que parece ser que é o que quere. Mire, e pelotas as necesarias. O sea, tamén hai que ter, a veces, pelotas para facer as cousas, porque usted aquí, o que me deixe, voulle dicir, díceme que non recibimos os alcaldes. Pois mire, voulle empezar polo de sempre. O presidente da Diputación ten aquí polo menos 10 peticións para que o reciba o presidente da Xunta e mutis por el foro. Xa non vou eu, non lle digo eu, ás veces pregunte no gabinete do señor Feijóo, ás veces que lle piden eu que me recibira, que me mandou unha carta que estaba disposto a colaborar, cooperar e tal, hasta hoxe. En 7 anos nin responde. Pero, bueno, esa é a participación. Como dixen antes, fan unha cousa nun lado e outra noutra. Mire, aquí non sei se é certo ou non, pero en principio do Servicio do Protocolo hai que fiarse. Relación de entrevistas pendientes solicitadas por alcaldes del PP el año pasado, 2013. Temos 5 peticións. Unhos recibíronse e outros non. Alcaldes do PP que non asistiron ao 5º Encontro Provincial de Cooperación, porque cando hai aquí algo para cooperar, para facer, etc., pois resulta que aquí hai 30 e pico alcaldes que non apareceron nese encontro de cooperación, que debía de ser un dos foros donde expresaran a súa preocupación e o seu interés por participar nese foro provincial. Alcaldes que non asistieron ao Consejo Provincial de Cooperación, non vou dicir os nombres por cortesía, porque cada un desde o seu ayuntamento fai o que lle parece. Cooperación e asistencia, pois bastantes deles, non son moitos xa, pero unha parte importante, un porcentaje importante non veñen. Relación de asistencia dos alcaldes del PP en las reuniones de reserva de la biosfera. Aquí ya sí que, salvando excepcións, que as hai, a ausencia é significativa, que é outro sitio onde se poden expoñer ideas, colaborar, etc. Relación de alcaldes que non asistieron a reuniones e actos de la Diputación a los que se les había invitado e que tamén podían, por exemplo, as auditorías enerxéticas, están preocupados, etc., que non viñeron, pois, un número importante tamén. Eso é a participación que ustedes fan nesta institución, pero que agora parece ser que é culpa nosa que ustedes non veñan. Mire, aparte, os alcaldes de ter os cauces que teñen para participar nesta institución, usted debía de ser o seu canal. Eu, polo menos, cando estaba na oposición, era o que canalizaba as demandas daqueles concellos do Partido Socialista. Que pasa? Que non se fían dos os alcaldes? Pois probablemente sea así, ou do seu traballo, porque, bueno, claro, tanto compatibilizar traballos na empresa privada e na empresa aquí, con unha dedicación exclusiva, que, por certo, non pode ser legal, pero que lle repito que ética nada de nada, pois que non ten tempo, e obviamente iso leva a que os alcaldes do Partido Popular pois sean reticentes a que usted sea a cadena de transmisión, a correa de transmisión, que traiga a esta Diputación as inquietudes deles. E despois, o que busca aquí, o que máis me parece mal, non me parece moi correcto, é que o Partido Popular o que trate de taparlle a boca aos cidadáns deste país. Ustedes sempre lles gustou decidir polos cidadáns, se fan o ben e hasta lles dá resultado. Pero, obviamente, entendo que desde esa filosofía lles moleste moito que desde esta institución se faga transparentemente, se fale cos cidadáns, porque eu non sei que alcalde do Partido Popular
pode estar en contra de que os seus veciños se expoñan directamente e libremente aquilo que consideran pertinente sobre os presupostos da Diputación. Pero a ustedes parece que sí que lles molesta. E son abertas a todos. Algún alcalde queixábase, non foi porque non quixo. Outro foi, e vaime perdonar a expresión, pasou como no chiste do santo de chocolate. Cagou e marchou. O sea, non esperou nin a que lle contestara. E esa é a realidade dos alcaldes. Ustedes dicen unha cousa aquí e fan outra fora. Entonces, non podemos fazer. E mire, voulle contar o que é isto, porque probablemente non o sepan. Isto dos orzamentos participativos que está a organizar a institución provincial para o próximo ano 2015 xira en torno a unha proposta decidida pola rexeneración democrática, algo no que ustedes estarán de acordo porque as últimas medidas do señor Rajoy son a rexeneración democrática. Eso parece ser que é o que lles preocupa, pois aquí debían de apoiar sin fisuras porque ese é un obxectivo básico. E aparte debían de estar orgullosos porque a Diputación de Lugo é a primeira en dar voz aos veciños da provincia, unha decisión que obtuvo respaldo e apoio de numerosas asociacións da provincia, que tamén lles molesta que falen, así como de dúcias de veciños que participan activamente, con pelotas ou sin pelotas, en todos os partidos xudiciais. A intención principal deste orzamento participativo é, para que se vaya enterando, para que sepa exactamente que é o que usted está en contra, é incluir no ciclo anual de elaboración do orzamento público procedementos de democracia directa, algo que tamén queren facer ustedes, pero ao revés. O sea, aquí, blindarnos no poder, que non nos saquen da silla cambiando as leyes en función dos intereses puntuales que teñen, como fixeron en Castilla-La Mancha, como queren facer agora cos concellos. Pretende que as decisións non se tomen solamente no nivel político e técnico da Administración, senón que a poboación, a través dun proceso de debates e consultas, sexa invitada a opinar sobre as súas prioridades, que as teñen. Os cidadáns, cando van ali, falan. E unhos teñen unhas prioridades e outros outras. E esas prioridades vamos a intentar telas en conta no momento de definición das partidas orzamentarias. No ámbito político, a importancia do orzamento participativo reside basicamente, aténdame, non se me despiste, aténdame, na profundización do exercicio da democracia. Sabe o que é iso? Mediante o diálogo do poder público cos cidadáns e cidadáns. A democracia representativa únese á participación directa de cada un dos membros do municipio. É dicir, señora Candia, democracia participativa. E pretendemos promover que a cidadanía non sexa simple observadora dos acontecementos e que se converta en protagonista, profundizando, señora Candia, na democracia participativa. Lograr maior transparencia. Ustedes que dedican follas, a veces con moi boa intención, en favor e en prol da transparencia, trátame e non entendo como poden estar aquí en contra da transparencia. Eficiencia e eficacia na xestión provincial ao compartir entre representantes políticos e cidadanía as decisións. Vámolas intentar compartir, señora Candia. Depois unha vez que podo falar, non me presiona o presidente. Mellorar a comunicación... Ten que ir acabando. Ten que ir acabando. Está visto que non lle interesa... Momento. Está visto que non lle interesa saber o que son os procedimentos... Continúe, que ten que rematar o seu tempo. Non, rematamos. Non lle interesa saber... por favor, que son... Veña, continúe. Non, vamos a parar aquí no segundo turno, completamos yo, porque os orzamentos participativos non lle interesa saber en que consiste. Fala de oído e de memoria e entonces así estamos. Nada máis e moitas gracias. Segundo turno, 3 minutos para o Partido Popular. Voume dirixir a vostede, presidente, porque eu sei que o voceiro realmente non o identifica e non o representa. Vostede tuvo que tragalo e agora sabe que xa non lle vale ni para contar chistes. Non lle vale para contar chistes porque, aparte de non facer gracia, utilizos cunha vulgaridade propia de persoas carentes de educación. Pero, mire, eu voume dirixir a vostede, porque vostede representa outra liña do Partido Socialista. Un momentín, diríxese quen queira, pero vai contestar o señor Martínez. Sí, claro, por suposto. Bueno, mellor despois contesto eu, xa verei. Seguro que sí, seguro que sí. Decía vostede no 2007 que iba a abrir esta institución á cidadanía e a sentar novas bases, tendendo pontes de entendemento entre todos e todas. O mellor os orzamentos participativos poden ser un reflexo deso. Mágoa que tardara tanto tempo, pero pódenos valer. Tamén decía vostede
que o primer principio iba a ser a cooperación cos concellos, que iba a ser a súa función primordial, favorecer aos concellos, complementando a aqueles que teñen dificultades para prestar os servicios que demanda a cidadanía. Atenderemos a todas e cada unha das administracións municipais, sexan da cor que sexan, dicía vostede no ano 2007. Esta cooperación cos concellos impónnos a obriga de dotalos de capacidades para prestar os seus servicios. A cooperación, para que funcione, precisa do bo coñecemento das necesidades municipais, froito do diálogo cas distintas administracións locais. Eso diceu vostede, e sen dúbida, despois do que hoxe lle acabo de expoñer, e tendo en conta cal é a nosa petición, é imposible non apoiar a nosa iniciativa, salvo que vostede queira incumplir o compromiso que asumeu no ano 2007 ou que aquelo simplemente era unha mentira, porque cos datos que temos neste momento podemos afirmar con total contundencia que non traballa para todos, traballa para unhos poucos, que non respeta os alcaldes, que son a voz do municipalismo da nosa provincia, e que os alcaldes, a maioría deles, non teñen a esta institución ao seu carón para desenvolver e, sobre todo, como decía vostede na toma de posesión, para resolver as necesidades das cidadáns. E só lle vou a dar 2 datos, mire. 15 concellos da cor política do equipo de goberno reciben, só nun ano, 4,36 millóns de euros en convenios nominativos, algúns para actividades do máis prescindible. Xa as dixen aquí unha vez curso de risa, ainda que escoitando o chiste do seu voceiro, falta lle facía ir por ali, pola Puebla, para recibir algún curso de risa. Pero, bueno, visto que non foi, pero polo menos pagar pagou uno. 15 concellos reciben máis de 4 millóns de euros. Esa cantidade é máis do que pon esta institución para toda a provincia durante 4 anos. Ese é un dato bastante obxectivo de como reparten ustedes o diñeiro público. E, evidentemente, se nosotros traemos esta iniciativa é porque temos datos numéricos máis que claros de que vostede enxordece as peticións dos numerosos alcaldes. Pero no contexto do 2007, sen dúbida é difícil de entender que non apoie a nosa proposta. Neste segundo turno, moitas gracias. Foi menos generoso que foi co seu voceiro, Pero ten que facer unha compensación genérica, porque vostede tuvo outros turnos, E no anterior punto pasou un minuto. E non dixen nada. Que ser máis generoso tamén cos demais. Veña, o BNG quere utilizala? Non. Xa se consumiu ese turno. Gracias, señor presidente. Xa vexo que a semántica sigue condicionando ao Partido Popular. Eles están acostumbrados a chamarlles as cousas por outro nombre e así pasa a confundir a ciudadanía e mentir e engañar. Pero, mire, voulle dicir que palabras como esas ou similares hai un premio Nobel que ten unha obra que se chama Dicionario Secreto que se utiliza sin problema ningún e eu creo que o que eu buscaba que era que me entendera perfectamente da actitud do alcalde que a entendeu perfectamente. Co cual, se lle gusta ben, e se non, é unha cousa que se chama azucre. Mire, só estamos a recibir felicitacións das asociacións e da xente. Está chamando aquí agradecendo a participación, pedindo colaborar e pedindo cando poden ir os distintos partidos judiciales a facelo. Eso parece ser que lles molesta. E os alcaldes do PP tamén poden ir ali que non vamos a facer. Mire, non me fale de proxectos, de convenios, porque acabamos de ver que un solo ayuntamiento se leva 500.000 euros estes días do Partido Popular. Claro, pois nadie reclamou nin dixo nada. E non falamos de outros convenios que fan hasta de tapadillo, sin que se enteren e sin publicidade, e os que contestan ao ano seguinte. O sea, as subvencións e axudas que se piden nos concellos este ano, pois contestan con suerte, cando xa están rematadas, porque habrá que xustificalas de 31 de diciembre, fano para o ano seguinte. Mire, a ustedes o que lles molesta, e xa vou ser moi breve, porque tampouco daba moito de sí o debate, ese interés que eu pensei que tiña, ese ardor pola transparencia, vexo que queda en nada, o que lles molesta é, obviamente, a participación directa dos cidadáns nas decisións deste país. E van, ustedes e nosotros vamos ter que irnos acostumbrando a esas cousas porque a xente, ustedes puxeron a tan no disparadero que xa non cala. Molestalles que os cidadáns opinen. En definitiva, o que lles molesta é a democracia. Ustedes son partícipes, é verdad, cuns máis que outros da democracia orgánica. A democracia directa molestalles e non a queren ver nin en pintura. Pois eso é a realidade e se usted quere ter
aos cidadáns calados nesta provincia será responsabilidade súa, pero non desta Diputación. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. E para rematar, último turno, 1 minuto para o Partido Popular. Eu creo que antes de preparar o seu debate debería vostede repasar os resultados electorales da xente que ten enfrente. Vostede está absolutamente alonxado da realidade. Non lle molesta que a xente opine, moléstalle que a xente vote, porque vota maioritariamente o Partido Popular. E a vostede sobralle moito tempo da súa intervención, sobralle moito tempo, porque vostede ten que darse conta que cada vez o escoitamos menos. Por non escoitar, comprenderá que po que dice non merece a pena nin que o escoite eu, que son a voceira do grupo que representa o partido que gañou nesta provincia. Dito isto, e ceñíndome ao debate, non caendo nas súas provocacións, porque hai que ser moi bon para ser provocador, e vostede non o é, ten aquí unha proposta moi interesante, que como alcalde resultaríalle moi difícil votala en contra. En todo caso, remítome a como empecé este último minuto. Repase os resultados, e a vostede non lle molesta que a xente opine, moléstalle que a xente vote. Por certo, unha puntualización. O presidente da Xunta é elexido dunha maneira. O presidente da Deputación é elexido e alcalde de alcaldes e débese aos concellos desta provincia. Cando sexa outra cousa, podrá defenderse e executar as cousas de outra maneira. Pois, debatido suficientemente esta moción, vamos a votar. Votos a favor da proposta do Partido Popular, 12... Moción rexeitada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 11, conta da resolución. A ver. Asunto número 11, conta da resolución da Presidencia adoptada durante o mes de xuño de 2014. Neste punto de comunicacións da Presidencia, vou comunicarles dous asuntos que creo que lles vai interesar, porque, además, en clave de cooperación cos concellos, que veu, oi, como anelo dedo isto. Quero anunciarles que vamos a firmar un convenio para financiar o PEIN, porque se non somos capaces, parece que a Xunta de Galicia non ten a capacidade suficiente para financiar o PEIN, vamos a Diputación a apuntarnos a ese proxecto, porque nos parece un bon proxecto e, ademais, non vamos a poder axudar moitas máis veces porque as capacidades económicas son limitadas. Por tanto, a Xunta de Galicia, que está visto que por primeira vez non é capaz de sacalo financieramente adiante, pero nós non queremos que, efectivamente, eses proxectos de obras rurales queden sin facerse nesta provincia. Por tanto, estamos dispostos a facer un esforzo no orzamento da Diputación para cofinanciar ese PEIN. Como saben, as obras previstas para 2014 e 2015 van a sumar 6.863.000 euros. Desa cifra, o 75% o pon Europa, os fondos europeos. Un 12,15% o vai a poñer o Ministerio do Medio Ambiente para ese tipo de obras para todos os concellos. A Xunta vai a poñer un 2,05% e a Diputación vai aportar neses 2 anos un 10,8%. Nos parece que é unha obra, un proxecto moi importante para todos os ayuntamentos, para todos, ademais, e agora, visto, pois me parece que era un momento oportuno de comunicalo, non? De que vamos a firmar ese convenio ao que vamos a destinarlle 741.937 euros. Por tanto, creo que é unha boa noticia para esta provincia, é unha boa noticia e é unha boa noticia que neste momento nosotros tamén podamos destinar esa cantidad, que non sempre é posible, pero bueno, creo que se é posible, pois débese facer. E hai unha segunda noticia que tamén se tratou aquí en relación con mocións nos últimos meses, en relación cas pallozas de Cervantes, sobre todo como a consideración que teñen que é o bien de interés cultural, donde a Diputación de Lugo e a Xunta de Galicia van a firmar un convenio de colaboración donde vamos a aportar 260.000 euros. O 65,5% o vai aportar a Diputación e a Xunta vai aportar un 34,5%. En este momento creo que sí é idóneo da firma porque se contempla dentro dese convenio algo que reivindicábamos desde aquí, que non podía quedar ao marxen o saneamento e a posta en marcha do alumeado para ese pobo do Concello de Cervantes, que non solamente se trataba
de amañar os teitos das Pallozas, que, por tanto, era responsabilidade ao ser un BIC da Xunta de Galicia, pero nós queríamos tamén que se financiara o saneamento e a iluminación dese pueblo emblemático desta provincia. E, por tanto, anuncies que vamos a firmar ese convenio por 260.000 euros para rehabilitar as Pallozas e dotar de servicio de saneamento, como nos defendemos aquí, se aprobou unha moción, en canto ao saneamento e ao iluminado público deses veciños de Piornedo, que ata de agora non o tiñan. E esas eran as dúas cuestións que eu quería compartir con todos vostedes no apartado de comunicacións da Presidencia. Señor secretario, siguiente punto de orden do día. Sí, rogo se preguntas... perdón. Punto 13, non? Que vai, despois da rogo se preguntas, sí? Antes de rogo se preguntas. A proposta de modificación do orzamento. No, la moción de urgencia. Moción de urgencia. Moi ben. A famosa moción de urgencia. Moi ben. Hai unha moción de urgencia. Despois que entonces entra as propostas de modificación. Señor secretario. Moi ben. Pois vamos alá. Hai unha moción solicitada de urxencia polo BNG. Como saben, os trámites son xustificación da urxencia, votación da xustificación da urxencia e entrada ou non, se procede, se estima, ao debate. Por parte do BNG? Sí. Moi ben. A moción a urxencia ben xustificada pola situación vivida este fin de semana no tramo da autovía de Mondoñedo. Nesta moción o que se exixe é ao Ministerio de Fomento a mellorar a seguranza viaria nese tramo comprendido entre os concellos de Mondoñedo e Abadín, independentemente de que xa houbo unha declaración institucional que aprobamos e defendimos todos os grupos. Entendemos que é necesario concretar acordos para dirixirse ao Ministerio, que non se quede só nunha declaración institucional, porque este pleno está para tomar acordos e trasladalos aos organismos correspondentes, lóxicamente do seu debate. Moi ben, sobre a urxencia, quere facer algunha cuestión? Non? Moi ben, dáse por feito logo que se pode reproducir o debate, sí? Moi ben, pois veña. Ese valía como primeiro turno do debate ou non? Veña. Pa diante, 6 minutos máximo. Pois traemos esta iniciativa ao Pleno da Diputación, igual que levamos outra semellante tamén ao Congreso dos Diputados, porque, como dixen antes, independentemente da declaración institucional que fixemos, para nós non son suficientes as condolencias e os pésames polo ocorrido. Hai que tomar medidas urxentes para que non se produzan máis accidentes neste tramo, para que non teñamos que lamentar máis falecidas nin dar máis condolencias. Iso é o que hai que facer, xa digo, cos pésames, desde logo que non chegan, porque é intolerable que unha autovía que acaba de abrirse hai escasamente 5 meses presente estes problemas de seguridade viaria, porque non estamos falando dunha infraestructura obsoleta que fora aberta hai 30 ou 40 anos. Estamos falando dun tramo inaugurado a bombo e platillo, como se inaugurou sempre no Ministerio de Fomento, inaugurando a bombo e platillo o pasado mes de febreiro. A propia ministra, Ana Pastor, decía o pasado día 3 de febreiro, na inauguración deste tramo, textualmente decía: coa construción da autovía A8 do Cantábrico preténdese canalizar o importante tráfico de longo e medio percorrido que discurre polo norte peninsular desde Galiza hasta o País Vasco, abrindo unha nova vía de comunicación segura, moderna e eficaz para as comunicacións nacionais e internacionais, sustituindo a actual 634 de San Sebastián a Santiago de Compostela. A finalización destes tramos de autovía supón para os 8.000 vehículos que de media circulaban diariamente pola 634, tráfico que se eleva significativamente durante o verao, unha importante mellora na comodidade, velocidade e seguridade de tránsito ao evitar a antiga carretera na ascensión desde Mondoñedo hacia o alto da Xesta. Fíxense que recalca 2 ou 3 veces o Ministerio, en palabras da ministra, o tema de seguridade. Pois había néboa xa había néboa aquel 3 de febreiro ás 5 da tarde no Fiouco, mentras Ana Pastor, Feijóo e moitos alcaldes do PP aplaudían a inauguración desa vía tan segura.
según dicía a propia ministra, eu, igual que moitos cargos do Bloque Nacionalista Galego e os alcaldes de Mondoñedo e Río Torto, o alcalde de Pastoriza tamén, manifestábamos, o alcalde da Pontenova tamén, manifestábamos xunto aos veciños pedindo melloras na infraestructura e nos accesos. Neste caso, e desgraciadamente non me gusta recurrir, pero teño que recurrir, mencionar a Angrois outra vez, neste caso, como no caso de Angrois, hai responsabilidades compartidas nos diferentes gobernos do Estado dun e do outro color. Porque hai responsabilidades compartidas no deseño e posta en marcha desta infraestructura sin as medidas de seguridade suficientes. O proxecto inicial, que contemplaba levar a autovía por outra vertente, cunha cota máis baixa, foi reformado no ano 2009, son datos do propio Ministerio, por parte do Ministerio de Fomento, alegando problemas xeolóxicos do terreo, elevando a 8 polo Curuto do Monte, onde as néboas son continuas, como sabemos, somos da zona, e persistentes. Gastáronse neses dous tramos, entre Mondoñedo e Badín, 192 millóns de euros. Un fantástico negocio, por certo, para as grandes constructoras que se reparten a tarta das inversións en infraestructuras do Estado, que casi sabemos os nomes de memoria porque casi sempre se repiten tamén. E as únicas medidas de seguridade que se puxeron foi instalar unhas modernas luces LED contra a néboa que uns días aluman e outros non, e que nos días de néboa mesta, os máis deles nesta zona nin se ven. Van só 5 meses desde a súa apertura e provocáronse xa numerosos accidentes e a primeira víctima mortal neste treito, converténdose xa tristemente este tramo nun perigoso punto negro da circulación por autovía en Galiza. Así pois, como dicía ao comenzo, non chega con lamentarnos e, polo tanto, hai que actuar. Por iso, propoñemos, en primeiro lugar, que técnicos de Fomento e expertos en seguridade vial revisen este tramo para detectar posibles fallos de trazado ou eivas en canto á sinalización. En segundo lugar, que de xeito inmediato se incorporen as medidas de seguridade necesarias para evitar novos sinistros. E tamén que o señor Feijóo, que en febreiro pasado acompañou a ministra Ana Pastor na inauguración, non se desentenda do problema e tome medidas no asunto, porque non chega con recomendar prudencia aos condutores como fixo o señor Rueda. Hai que adoptar medidas necesarias para que non se produzan máis accidentes. E tamén que cada un asuma galegos, porque para ser galego, ademais de ser galego, hai que exercelo tamén. Unha chapuza máis de Fomento en Galiza, porque que agora se anuncien por parte do Ministerio novas medidas de seguridade adicionais, deixen evidencia que as que había non eran suficientes, deixen evidencia as irresponsabilidades de quen abriu esta infraestructura nestas pésimas condicións. Moi ben. O Partido Socialista. Vamos a absternos no apoio á moción porque creo que a declaración institucional cubría ampliamente o que esta moción pide ahora. Nada máis. Moi ben. Por parte do Partido Popular. Realmente, lamento moitísimo cal foi a origen que nos dá lugar a este debate, porque detrás de todo isto hai unha persoa que perdeu a vida, non? Vaya por diante, pero o esperpento alcanza o grado supremo no pleno de hoxe. Temos un precedente que o Partido Popular intentou levar unha moción de urxencia e o presidente nos votou en contra porque era un asunto que xa fora tratado na orden do día que non vamos a recordar. Non vamos a entrar en debate. Eu entendo que o Partido Socialista é coherente que se absteña porque sabe quen fixo o proxecto, sabe quen adxudicou o proxecto e, evidentemente, sabe quen ten a responsabilidade da execución desa obra. Pero non vamos a puntualizar aí. Realmente é unha infraestructura necesaria e todo o mundo coincideu con iso. O Bloque Nacionalista Galego non está exento de responsabilidades en nada porque, casualmente, a mesma persona que citaba en puntos da orden do día deste pleno foi precisamente a persoa que adxudicou ese proxecto. Institucional que se propoñía. Sí.
tiña. Esa é unha proposta que se fai para que os grupos se sumen a esa declaración institucional, se queren ou non queren. Aquí sumaron os tres. E despois hai unha moción política dun grupo que pode ou non coincidir ca declaración institucional. Seamos un pouco máis democráticos. Creo que é bastante preocupante. Lamentamos este fin de semana esta pero non estamos libres de seguir lamentando accidentes. Igual que lamentamos accidentes na Nacional 634, efectivamente, hai que instar outra vez ao Ministerio do Fomento, e o normal é que o faiga o pleno desta Diputación, non só unha declaración institucional que seña fruto dun debate político, fruto do sentir dos cidadáns. É o que pretendíamos con isto, ni máis ni menos, ni minutos de... Creo que a declaración institucional, unha vez máis, asistimos. Escoite, a parte non sei se esta, como que lles interese, ou ao Partido Socialista remítese a... O segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos. Informou esta mañá e que o equipo de goberno chegaron a acordo, coñece 8 que se faigan a maiores diso, porque os usuarios das vías, entre as cuales probablemente dos que estamos aquí sentados son a que máis a utiliza, porque a utilizo todos os días, concretamente enlazo na salida de Lindín, e transcurro por esa carretera todos os días. En calquer momento poido ser eu vítima dun accidente ali ou en calquer outra infraestructura, porque tamén temos que ter o rigor de saber analizar un accidente. Dito isto, igual que firmamos a declaración institucional, apoiamos a iniciativa, sen perxuízo de que nos parece, como dixe no primer turno, que vostede, lonxe de arranxar os problemas, quería o seu minuto de gloria. Pero cando o minuto de gloria pide unha cousa que o Ministerio está facendo, comprenderá que, por suposto, o Partido Popular o vai a votar a favor. Moi ben, ten un último turno vostede. Ben, pois que esta moción saia adiante e xa digo que todos asumamos pois as responsabilidades, naide se pon fora das responsabilidades, nin os que tenen ou tuveron responsabilidades en Fomento, nin os que non as tuvemos. Todo o mundo pois temos que remar na mesma dirección e nese sentido pois agradecer ese voto positivo por parte do seu grupo, señora Candia. Pois vamos a proceder á votación do que é a moción que, como sabe vostede, señora Candia, lle vou aclarar por segunda vez, porque non o entendeu, vostede tuvo acceso á declaración institucional no día de onte. E hoxe o que se lle dixo é que había acordo dos tres grupos da declaración institucional. Naide lle falou da moción, aínda que vostede está empeñada en decir que había acordo ca moción. Non había acordo ca moción, era do grupo que presentaba e é libre de facer o que queira. Pero usted erre que erre, a ver se lía a cousa e a ver se... non hai nada que liar. Había acordo entre os tres grupos da declaración institucional? Sí, así se fixo no primeiro punto. Por tanto, non lle de máis voltas, home, que daí non vai sacar nada. Non vai sacar nada. Veña, vamos a votar entón. Bueno, as votacións están votos a favor do BNG e do Partido Popular, votos a favor, co cal son 14 e abstencións 11 do Grupo Socialista. Este punto de orden do día. Sí, tamén un asunto de urxencia, proposta de modificación do orzamento da Diputación do ano 2014 vía suplemento de crédito e crédito extraordinario. Doña Pilar García Porto, 6 minutos máximo. O principal protagonista, a optimización dos recursos propios na xestión desta Diputación Provincial. Entendemos, ademais, esa optimización como selectiva, pensando en destinatarios para asignar os recursos públicos e facendo fincapé precisamente no nervio do Estado social. Na actual conxuntura económica que están padecendo, se cabe, con maior rigor determinados grupos e persoas, resulta desde a responsabilidade do Goberno obligatorio adoptar medidas extraordinarias e de carácter urxente que non se poden retrasar a outros exercicios orzamentarios porque se trata de que as deputacións desta Deputación presten e executen os servicios da mellor forma posible das posibles formas, e sirva a redundancia, que recolle a estrutura administrativa. Tamén é coñecido de todos vostedes, porque moitos son alcaldes, que a Administración Central e a Administración Autonómica reducen as aportacións aos concellos nos últimos tempos. E isto determina que sexa máis difícil, desde os propios concellos, prestar
os servicios na cantidade e na calidade que se viñan prestando ata agora. Nos últimos tempos todos fomos testigos de como a prestación de servicios por parte dos concellos e de outras administracións se incrementou paulatinamente. Pero agora isto non acontece así. Agora a prestación dos servicios vese reducida e isto ten graves consecuencias para a poboación. No que se refire á Deputación de Lugo, a colaboración en pé da igualdade dos concellos é unha das nosas esencias. Así o adquiriu como compromiso propio o presidente desta Deputación, xunto con outra das liñas mestras que ten presidido a actuación deste Goberno é dedicar unha especial atención ao benestar comunitario de forma que a asignación e implementación de recursos provinciais cheguen ao maior número de persoas e o tecido social que artella e dinamiza esta provincia e facémolo ademais aplicando regras de eficiencia, pero tamén de progresividade no gasto público. A reducción de ingresos nas corporacións locais, incluindo esta propia Deputación, impón acometer un esforzo suplementario e con celeridade na medida das disponibilidades económicas que existen. Trátase de dotar dos maiores recursos as aplicacións adicadas á colaboración cos concellos e tamén o investimento que redunde directamente nas persoas. Por este motivo, é preciso adoptar un conxunto de medidas encamiñadas á realización dunha modificación orzamentaria vía suplemento de crédito, de xeito que as aplicacións do presuposto inicialmente aprobado sexan incrementadas mediante a utilización de remanentes de créditos que proveñen de anualidades anteriores. Os fondos previstos inicialmente no orzamento para este ano, para o 2014, vense incrementados así froito do esforzo da xestión e dunha decisión firme de colaborar na medida do posible coa dinamización da actividade económica nesta provincia, que vai a redundar, ademais, seguro, de xeito completamente seguro, nunha mellora de calidade nos servicios prestados polos concellos, nunha mellor atención ás persoas en actuacións concretas que contribuirán a paliar a tremenda situación de desemprego que están padecendo moitos lucenses. As circunstancias expostas fan que estas actuacións que se propoñen revistan carácter urxente e non se poda retrasar máis a súa execución a exercicios orzamentarios posteriores. Entendemos que sería irresponsable pola nosa parte ter recursos ociosos sen empregar mentras están desangrando as facendas municipais ou os nosos veciños e veciñas soportan indefensos a lacra do desemprego. Trátase, en definitiva, de inxectar economía na provincia e prestación de servicios neste actual exercicio orzamentario. Non lles vou a describir a continuación todas as inversións previstas, porque vostedes tiveron acceso á documentación, saben perfectamente a que vai adicada cada unha destas importantes inversións, que se trata de 10 millóns de euros, estamos falando de 10 millóns de euros que van a revertir en investimentos en cooperación e benestar social e emprego en este primeiro punto deste primeiro turno, nada máis. Do segundo punto, o Partido Popular, vostede, 6 minutos máis. Renunciamos a debate e manifestamos a nosa abstención. Moi ben. Non hai nada máis que aclarar? Moi ben. Pois, por tanto, queda reflectido así esa posición do Partido Popular e a votación dos outros dous grupos. Moi ben. Pois, seguinte punto. Seguinte punto de orden do día. Rogos e preguntas regulamentariamente formulados. 3. Moi ben, pois hai tres rogos. Hai tres rogos que vou a ler. Vou a ler estes tres rogos. O primeiro é en relación ca parroquia mindoniense de Santa María Maior e a comunicación que hai entre Santa María Maior e a parroquia de Santo Tomé, en relación ca o segundo rogo, que ten data de 23 de xullo, pode ser? Sí. De 23 de xullo fai mención tamén a outra carretera provincial e
e outra, o terceiro rogo, que é o de a carretera de Meira Pastoriza e, polo tanto, tamén é un rogo en relación ca vía provincial. Dese rogo se dá traslado á correspondente área para a súa toma en consideración. E, en relación cas preguntas, hai dúas, pero neste pleno vamos contestar a unha, porque como hai outra, hoxe mandou un escrito, según me pasan a mí no servicio de actas, en relación da concreción de unha das preguntas, dase conta. No anterior pleno fixera un escrito onde había varias preguntas. Hoxe, o 29 de xullo, ten entrada esta cuestión en relación ca concreción daquela pregunta do pleno pasado, que dice que órgano nomeou o director de obra. Vamos a contestar a segunda en relación con Marco de Álvaro Rodríguez e deixamos a primeira para o siguiente pleno. Xa que hoxe se preguntou, queda para o siguiente pleno. Así que pode formular... Sí? Preguntouse o 10 de xuño, Como? Preguntouse o 10 de xuño. Xuño. Sí. É claro, e o 10 de xuño viemos o 20 e tantos de xuño a un pleno, onde vostede elixiu unha pregunta. Unha, claro, e decidiu. E hoxe decide que desa relatoria de preguntas que tiña posto en xuño é a segunda. Bueno, o que estou dicindo é como dice hoxe, se o dixera antes de que marcharan algúns técnicos de vacacións, como foi a da Rodríguez, lle contestaríamos. Claro, logo quedan aí 5 preguntas e temos que saber que hoxe toca esa. Se non nos lo dice antes, non hai maneira de saberlo. Contestamos casi en menos de 24 horas, pero máis, é difícil, É difícil. É difícil contestar tan rápido. Pero eu sempre lle digo, como se insiste en que o mismo día do pleno mete unha pregunta, pois terá que esperar a que lle contesten os técnicos, que eu non lle podo contestar así, que eu solamente fago de correo de transmisión, por así decirlo, ou de vocal dos informes técnicos. Por tanto, se o fixera o 24, pois o mellor... Non, nin o 24, tiña que ser o 23, cando fixo a outra. Pero, bueno, que máis dá? O seguinte pleno contestamos, e non se preocupe. Salvo que se cambie de opinión, que diga que en vez da segunda ten que ser a terceira. Bueno, en cualquier caso, nós esa pregunta, se sigue para o día de xuño do pleno de setembro, lle contestaremos sin ningún problema. E, mentras tanto, contestamos a da Rodríguez, se lle parece ben. Pode formulala cando queira. En tempo e forma como a outra, así que teñena sobradamente leída e incluso tempo a memorizala. Non se trata de en tempo e forma. Trátase que vostede faga as cousas como as ten que facer, se quere ter un informe técnico. E, se non, pois esperamos o seguinte pleno, que quere que lle diga eu. Non lle vou engañar. O primeiro turno xa o consumiu a señora Candia que a súa pregunta. Ten vostede a contestación ao primeiro turno. Pode conectar o micrófono. O procedimento da señora Candia é inusual, non, pero a pregunta non a fai usted. Eu non fago pregunta ninguna, pero é que eu non fago pregunta ninguna, faga usted. Non sabe ler. Claro. O sea, a pregunta que fai, faga o goberno ou o goberno. Fágame a pregunta e eu contestarei. É que isto é kafkiano. É, como dixo antes, esperpéntico. Xa contestou? Sí, é que non sei a pregunta que me faga ela, que non teño por que ler a pregunta a usted, señora. Bueno, pero entendemos que ese turno está pasado xa. Que ela renuncia a facer a súa lectura e vostede conteste o que lle parezca. Pois a ver, ela renunciou a lela. É que isto xa... Veña. Democracia en diferido. Parece que pregunta cal será a data de remate das obras de Marco de Álvaro Rodríguez. É isto o que vai pregunta. Pois dentro do estipulado no contrato que se firmou ca empresa. O segundo turno... Doña Elena, segundo turno. O contrato está expirado, xa solicitaron prórroga que remata en setembro e a visto de como van os acontecementos prevese que no tempo de prórroga tampouco vai rematar. Non sei se sabe vostede que están en prórroga. Moi ben. Contestación a esa pregunta. Hombre, se digo que dentro que vai ser dentro do contratado é porque sabemos que hai unha prórroga que termina en setembro. Eu que lle pediría era que nos deixara traballar, si pode ser. Porque o día que lle saquen a Rodríguez e lle saquen Guitiriz, usted non fai outra cousa aquí. Mire. Ben, continúe. Que hai dúas máis indiferido. Non, vou explicar. Ahora vou ler do detenimiento. Mire, porque, claro, están pedindo que acaben as obras solo está preguntando, antes do plazo legalmente establecido. Solo está preguntando a señora Candia, non están preguntando os outros diputados. Por decreto da Presidencia de data de xuño de 2014, con fundamento no informe da Dirección de Obra, concedeuse unha prórroga a empresa xudicataria para rematar as obras ata o 10 de setembro, como está na acta de replanteo.
Xustificouse a concesión da prórroga nas características das obras a realizar que non poden executarse con choiva, dependendo a maioría delas das circunstancias climatolóxicas. Parece ser que, según Meteo Galicia, este foi un dos peores invernos que hubo neste país de fai tempo. Usted ríese. Eu non sei se en Mondoñedo hai niebla ou non, pero, desde logo, hasta pon en duda a Meteo Galicia. Por outra parte, o resultado final das obras desta estrada ha de axustarse o novo condicionado, por favor, señora Candia, que despois ten que transmitirlo aos veciños dali, para ver se non nos deixan entrar nas fincas e non poden traballar e siguen enredando. Ha de axustarse o novo condicionado establecido pola Confederación Hidrográfica do Cantábrico, no que ustedes terán algo que decir, porque nombraron, o presidente desta confederación nombraron ustedes, que demandou documentación técnica e exigencias nas obras adicionais. En concreto, en resolución do 22 de abril de 2014, determina a prolongación e aumento do diámetro das obras de drenaxe inicialmente prevista, así como a realización de escolleras de contención para adaptarse ás previsións de desagüe. Por favor, só un momento. O que non pode ser, e me parece que dice moi pouco de vostedes, é que se lle fan unha pregunta, escoite. Pero non ve que despois... Pero non hai maneira. Non hai maneira de entrar... Eu xa non sei como facelo para que me poda entender. Me parece que me preguntou, volvo a leela, cando se van a rematar as obras do Marco de Alba. Dixen yo, e estou explicando por que se concedeu unha prórroga. Señor Martínez, espera un momento. Está aí facendo unha pregunta e o que hai que facer é dicir, se quere saber, terá que escoitar. Pero me parece que non hai interés por as preguntas. Non hai interés. Veña, remate, señor Martínez. Ahora resulta que non quere saber por que se fixo esa prórroga e por que se hai. Pois, bueno, estaba yo explicando, porque a Confederación Hidrográfica do Cantábrico pediu o aumento e prolongación do diámetro da obra de drenaxe, que estaba prevista inicialmente, pediu máis, e nos atendemos ás demandas desa institución, como esos par de guardias que nos manda cada 2 días a mirar a ver como vai a obra, que é o que fan, me parece que só andan nesa carretera os da Xunta, así como, aparte deso, a realización de escolleras de contención para adaptarse ás previsións de desaugue e ao seu período de retorno, tal como se fixan no Plan Hidrolóxico do Cantábrico Occidental, sin causar deterioro ao dominio público hidráulico. Para dar resposta a estas condicións adicionais da Confederación Hidrográfica do Cantábrico, por razóns de seguridade, que é iso que estaba demandando anteriormente aquí, e que agora parece ser que temos que deixar as medidas de seguridade aparte e acabar a obra cando este queira, porque a obra vámola acabar, sostenibilidade ambiental e a protección do dominio hídrico estás a tomar as decisións contractuais necesarias, incluído o prazo de remate das obras axustadas ás novas exixencias. E vamos, tranquilizo tamén, porque pode volver outro día, queda invitada a inauguración que a carretera. Ustedes puxeron a idea, pero nin tiñan nin cartos, nin tiñan terrenos. Nos temos os cartos e temos os terrenos, e a pesar de ustedes e algúns que están encordeando todos os días ali, porque a ustedes non lles interesa que se faga a obra, ustedes o que queren é enredar e crear problemas como crean todos os días. Non lle vou a dar nombres. Entón, vais a acabar. E queda invitada a inauguración. E esperemos que as medidas de seguridade que nos piden todos os organismos competentes, que tamén os temos. Nada máis e moitas gracias. Información cumplida, pormenorizada e detallada como se debe facer nunha corporación. E non habendo máis asuntos que tratar, levanta a sesión. Moi boas tardes. Cando non quere, non quere.